Challenger 2. Desacoplamento. O que? Non, non! Cooper! 3. Cooper, que é o que faz? A terceira lei de Newton. Hai que deixar algo atrás. Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos, benvidas de novo a este espazo singular, este sitio, este lugar que non sabemos moi ben onde está, nin cando comeza. Isto falo en serio, porque en teoría era as 10 da noite, pero empezamos ás 10:13, poderíamos empezar ás 10:20 e non sei cando volverá a empezar no seguinte momento que quedemos. E quen quedaremos? A xente que forma parte deste Baleiro Perfecto. E xa sen máis, para non perder máis tempo, vou presentar e logo líome a falar ou líome a presentar. Xa sabedes que aquí as liñas temporais son un pouco variables, pero sobra dicir que estamos os de sempre e as de sempre. Iso inclúe a nosa querida Alba Rozas, compañeira. Hola, boa noite. Está moi bo tempo. Está moi bo tempo tanto na Galiza como en Salamanca. Estou en Lalín. A Salamanca teño que baixar para un exame. Espero que siga estando bo tempo esta semana. Ten microclima, Lalín? Podemos falar de microclima? Sí, pero normalmente tende a frío. Entón, cando ven calorciño, tamén presta. E mira, unha pregunta así que teño eu pensada, porque sempre teño algunha pregunta tal. En Lalín, onde se vai a... No verán, que facedes? Quero dicir, a piscina, ao río... Marchar de Lalín. Ou marchades directamente. Ese é o plan. Sí. Pero non hai un Sempre. río, non hai unha praia fluvial, non hai... Non. Vou dicir que non. Vale. Eu era porque fixeras propaganda a algún sitio que te guste, pero eso que non. Entón non vou insistir. Non, aquí vi de comer o cocido, que vos invito eu, e xa está. Pareceme correctísimo. Pronto seremos, se Dios quere, e digo isto, pronto seremos os pregoneiros, non? Do cocido de Lalín, entendo. Que o Baleiro Ai, xa non Perfecto. podo prometer tanto. Pero podemos soñar con ser pregoneiros do pregoeiros, Sí. non? Sí. Eu creo que sí. Soñar Eu creo que sempre aspiramos, se pode. Eu creo que aspiramos. Se Manuel Javois, non me acordo se Manuel Javois foi, pero creo que a min soame que sí. Foi Cunqueiro foi pregoeiro. pero joder, Cunqueiro sería aí moitos anos. Home xa. Mira, xa que falas... Temos que renovar referentes, Tenemos que renovar referentes. Xa que falas, está aí a nosa voz dende Cataluña ao mundo, o noso querido Pablo Pesado, a lenda viva. Efectivamente. Se todo vai ben, o último baleiro que gravo desde Barcelona, que retorno da migración despois de moitos anos, demasiados para Podemos contar. entón... Ai non, o último... Bueno, podríamos dicir o derradeiro baleiro dende Barcelona. Esperemos que sí. Unha palabra bonita, que podemos usala, non? Non sei se noutros idiomas hai... En castelán non hai, non? Un último do último, non? Non... Algo habrá por aí, seguro. Pouco que Algo seguro que hai, pero non a sabemos. Temos tamén, por suposto, ao mítico Guillermo Rodicio, que tamén riu por aí, tamén falou, pero témolo aquí en voz viva. Carlos, non vou falar porque estes ataques pasivo-agresivos ao meu chegar tarde, que é un pouco proverbial para os que me coñecen, xa me tomo polas malas. Rodicio chegou un pouco tarde, pero en realidade Rodicio, como un bo mago que é, nunca chega tarde. Porque non chego nunca de pronto, eso tamén cho digo. Eso tamén é certo, ¿no? Bueno, ti chegas a dormir, Rodicio. Rodicio como os lobisomes convértense en lobo cunha lúa chea e Rodicio chega tarde, pois é o seu feito característico, non? Efectivamente, ese que fala non é outro que Darío NJ, Darío MJ, o Hola, Darío. hola. Que, bueno, estivemos xuntos a semana pasada, Charlie, podes comentalo, tamén.
podo Hai comentalo. É probas certo, gráficas. claro, é certo porque aquí hai unha intrahistoria, ¿no? Hai un lore, que diríamos nos videoxogos, unha narrativa interna que eu, por exemplo, xa son me queda por coñecer en persoa a Alba Rozas, que vai vir a semana que ven a presentar un libro aquí a Pontevedra. Cando se emita isto xa non haberá presentación. Exactamente, xa pasará, xa estará pasada. Iso é bonito, pero tamén me queda por coñecer a Guillermo Rodicio, que puxo de excusa un día que iba a vir de que chovía, que como galego a min recoñezo que me parece unha excusa, Lamentable. unha excusa Lamentable. pobre. Pero Marchei arriba de ese día. enténdoa, tampouco vou insistir moito niso, entendo que tampouco quixera tal, pero pareceme é o que queda. Quero dicir, agora cando estedes escoitando isto, seguro que é o que queda. Guillermo Rodicio por coñecernos. E non sei entre eles moi ben se coñecen ou non, porque aquí no Baleiro as relacións son complicadas, son complexas, non? Que dicimos por aquí, non? A min quédame Darío, é o último cromo da colección. Os Eu en demais persoa son coñezo- máis que cheirados. A mí pásame igual, Pablo, pero coñezo o resto, coñezo todos en persoa. Falta aquí Pablo. Bueno, Eu sexa non como creo for este coñecer verano, a ninguén realmente. este verán, malo será que non solucionamos cunha churrascada ou con algunha criolada ou algunha cousa así, non? Tocará, Ou tocará. ou tortillada, a mí dame igual, non sei se aquí alguén ten problemas coa carne, pero faremos algo. E mesmo poderíamos invitar a xente de fora, non sei se alguén do Baleiro Perfecto aquí ouvintes queren apuntarse a que lle comamos a orella tamén. Cun A churrasco. chea perfecta, poderíamos A chea. dicir, non? A Chea chea Pero- perfecta. Facemos un meet and greet destes, non? Pero cobrando entrada. Coñezan a Darío MJ, sabes, como unha feria de freaks ou algo así. Veñan comprobar que Alba non é un algoritmo que toca o bombón, sí. É certo, non? Estamos aí, nunca se sabe, non? A vida. Pois Parece nada, moi malísimo, pero bueno. É broma, é broma. esa é a vida, esa é a vida. E seguimos presentando un pouco isto. Hoxe, como a sempre, temos un tema do que tratar, un monográfico, que ese xa lestes o título, pois sabedes de que vai, non hai ningún misterio, non hai nada, pero se toca falar de homes lobo, de lobisome, ¿no? De teen wolves, de cousas así, unha chea de mito, ¿no? Un mito, eu creo, dos que máis rápido adquirimos, ¿no? Na infancia, en todo. A mí parece unha cousa que todo o mundo sabe perfectamente o que é un lobisome, pero se como for, eu creo que imos escoitar primeiro unha escena, non, dunha das mellores películas de historia, que se chama Underworld, e logo pois continuamos coa movida. Tenderonos unha emboscada. Eran 3 exterminadores. É o candidato. Perdémolo. Perdéstelo. Mira para aquí, que desfeita. Balas de prata, de alto contido, impediron que se transformase. É inútil extraerlle o resto. A prata penetroulle nos órganos. A regeneración é imposible neste punto. A ver que che extraeo iso. Reláxate. Os vampiros non se decataron de que andabades atrás dun humano. Non sirveis. Non. Ou máis ben, coido que non. Coides que non ou non o sabes? Non estou seguro. Así que sen máis, seguimos a presentar o tema. Lobisome, homes lobo, isto é o que hai. E nada, como a sempre, empezamos comentando un pouco as nosas impresións persoais ou as nosas vidas, como se viron involucradas por culpa dos licántropos. Se apareceron pronto, se apareceron tarde, se nunca apareceron, que tamén pode ser, pero eu creo que máis ou menos todos tivemos contacto con algún lobo, en algún camiño. Empezamos como a sempre, porque non? Coa nosa querida lectora de galego da Universidade de Salamanca, a señorita, Alba Rozas. Algoritmo, de momento algoritmo que toca o bombo. Algoritmo Alba Rozas. Pois eu creo que, a ver, das primeiras impresións de lobo humanizado, o mellor non tanto lobisome, pero sí lobo humanizado ou lobo mesturado con humano, ou lobo con comportamento humano, foi o libro da selva. É a película de Disney. Sí que é certo que despois lín o libro é un pouco distinto á película de Disney, un pouco bastante,
E gustoume moito, tamén. Pero esa visión, pois eso, tamén saen Rómulo e Rémulo, desa loba que amamanta, deses lobos que coidan, deses... Entón aí xa empeza unha visión humanizada do lobo. Eu creo que o exemplo máis remoto que recordo despois é Lobezno da Patrulla X, que tampouco é lobisome per se, pero algo hai aí, non? Que por eso se chama... Lobeto, creo que era na televisión de Galicia, Sí, na Patrulla X. efectivamente. Lobeto. E esas son as manifestacións así máis remotas que recordo. Que non están creo mal. que vou deixar aí. No. Esperaba a de O libro da selva para a primeira experiencia licántropa, non me esperaba. A ver, é a primeira vez que quedei pensando e foi a primeira vez que teño conciencia de lobos humanizados. O sea, evidentemente non é o licántropo, tampouco Lobeto é o licántropo per se, non é un mutante, é outra cousa. Non, pero como que ten poderes, non? Así un pouco Lobezno. Non digo os poderes das garras, co poder de Lobezno ou de No, Wolverine. pero ten o instinto do lobo, o olfato, a maneira de exacto, desenvolverse. Creo que vai un pouco por aí. Pero sí que é certo que, bueno, a Patrulla X, por suposto, os debuxos na televisión de Galicia, porque, bueno, as películas e cómics por aí cheguei despois. Pero iso, que a visión así humanizada dos lobos é Mowgli. Pero, perdón, pregunto eu por curiosidade, quero dicir, a falas de Mowgli ou falas dos lobos que eran os seus pais que a acollen? O sea, queres dicir... Dos lobos que eran os seus pais, claro. Vale, dos lobos que eran os seus pais, porque esa visión humanizada do lobo que bueno, o libro da selva que protagoniza Mowgli. Cando falemos dos vampiros, a primeira experiencia será Batman. Joder, por que non? Pero Batman era un morcego. Batman iba a morcegos, non de tal. Bromas aparte, seguimos entón. Pablo Pesado, compañeiro, quere vostede aportar a súa historia licántropa? Eu hoxe traio teima etimolóxica, Estiven pensando no primeiro contacto con licántropos e dixen, joder, pois seguramente Digimon, non? Non sei se lembrades a Garurumon, que era unha das evolucións de Garurumon, un dos Digimons iniciais, non? Que acababa converténdose en home lobo. E lembro que no momento vía moita xente que confundía o nome de Garurumon co de Wargreymon, e pensaban que era Wargarurumon, non? Por analoxía. Entón, estes días, preparando o podcast, comecei a darlle voltas, e claro, está evidente que de Wargarurumon ven de werewolf, de home lobo en inglés, non? Pero isto de Garuru chamame bastante atención. Daba por feito que sería lobo en xaponés, mas logo lembrei que lobo é o kami, polo xogo de Clever Studios, que é moi coñecido e a hostia, vai. E nada, así pensando un pouco, dixen, joder, pois Garurumon será unha especie de adaptación fonética ao xaponés da palabra wolf, non? Pois polo típico que as laterais pasan a ser vibrantes e meten vogais entre as consonantes e de wolf acaba Garuru, unha cousa semellante. Pero logo atopei por aí que o nome original en xaponés era Garumon. Intentei metelo aí no traductor de Google e dicíame que Garu era gaivota. E pareceume moi guai esta posibilidade de que Garurumon sempre fora un home gaivota, pero estaba como tan mal deseñado que non o recoñecíamos, non? Pareceume moi potente o home gaivota, mas non, era un erro. Realmente Garuru, ao parecer, é a onomatopeia do veo do lobo. Así que nada, foi un final bastante triste, verdade? Oye, falando de etimoloxía, que é verdade que en inglés o home lobo é werewolf, non? Que é wer? Quero dicir, o sea, wer para min é... É que iso ven do alemán tamén. Creo que no alemán é werwolf, no inglés é werewolf. Imagino que será por influencia do alemán. Ajá. Imagino. Bueno, as germánicas, vaya. Pero non sei de onde pode vir. Claro, exactamente. Vale. No, era por curiosidade, porque, claro, sonaba así un pouco a... como digo eu, a mí non sei por qué sempre na minha cabeza sonaba como un pouco a verbo to be, de we are, pero nunca, evidentemente por aí non podía ser, evidentemente o moi raro sería, ¿no? Pero vaya, sempre me causou sensación nos videoxogos de ver werewolf e todo isto, ¿no? Din que tamén do vello inglés que significaba literalmente werewolf, que era como home lobo. O sea, bueno, home lobo. Literalmente. Sí, acabo de mirar eu tamén e ver que é unha palabra antiga para home. Sí. Pode estar conectado co vir do latín, de feito, agora que penso. Pues. Deixo por aí.
Conectando aquí en directo, buscando información así rápidamente para... Xa dixen que traía temas, temas, hoxe, Perfecto, pareceme correctísimo. Temos tamén, por suposto, a Guillermo Rodicio, que nos vai contar a súa... Temos un guión, a xente non sabe o mellor como funciona este programa, pero temos un guión onde, máis ou menos, apoñemos cousas e imos lendo. A min gustame, aquí este escrito. Eu non revelo as miñas cartas nisto. Entón teño excesiva curiosidade por ver que nos vai contar Rodicio nisto. Bueno, xa sabes que eu sempre conto aquí algunha movida, non? É un pouco distinto porque non é a miña primeira experiencia persoal como home lobo. E a movida foi que hai como non sei, como 5 ou 6 anos, indo en bicicleta por aí con meu amigo Cuco. Estábamos preto aquí de Coruña en bicicleta, aquí por Cambre, non sei que. E pasábamos xunto a unhas casas indo cara a Carral. E dunha delas saiu un can pequeno que se chama un pomerano, non sei se vos sona polo nome. Un pomerano son destos cans pequenos que teña xente, eu asocio a xente como moi pija e tal, que ten este tipo de cans. Sí, E saiu como da can, chamanse pomeranos, se buscades, é un can moi típico, sabes, que se ve moito polas cidades. Sí, sí. Saiu da cancela ladrándome, e normalmente son cans que son moi pequenos, pois pasas deles, porque, aínda que sexa por pura diferencia de peso, son cans que normalmente te teñen tanto medo, o sea, te teñen moito medo en realidad, e por iso te ladran tanto. Pero este can en particular, pegóuseme, empezou a ladrarme, nos andábamos en bicicleta, e me traboume aí no cello, traboume por riba do calcetín, e eu notei no momento, notei a trabada, acelerei un pouco para deixalo atrás, e un pouco máis adiante, mirei a ferida e dixen, joder, pois mira, traboume o can este do carallo, non sei que. Non lle dei máis importancia, fomos un pouco máis adiante, digo, fíxeme ferida, vamos parar neste bar, botei un pouco de auga oxigenada e tal, pero non o pensei máis. E nada, de feito acabamos a ruta e tal. Pero durante os días despois empecei a rayar con isto de, igual teño que me vacunar do tétanos ou alguna cousa para, o que sei, a rabia ou que sei, a movidas destas de cando te traban os cans. Típico. E supoño tamén que subconscientemente, por ser un can pequeno, asumín que había menos perigo, o cal non ten ninguna base científica, pero pero como non me sentín mal ni nada, é verdad que me sentí un pouco raro durante esos días, pero asumía que era un pouco a paranoia, non? E pasaron os anos. E anos despois, eu fun de viaxe a Noruega, ali as Illas Lofoten, era o círculo polar ártico. E unha noite fomos ata un sitio onde se podía ver a aurora boreal. E vendo a aurora boreal, a min entroume como unha movida no peito, e o meu colega que estaba comigo de viaxe di que sen me decatar que ladrei varias veces. E despois volvín na casa e descubrín que os pomeranos son razas como a través de moitos cruces, feitas moi pequenas, pero que son cans que proveñen da Laponia e de Islandia. Entón, pois, non sei ata que punto se estou exposto demasiado tempo a aurora boreal me podo convertir nun pomerano a día de hoxe. De feito, iache dicir que son dos cans máis próximos ao lobo. Claro. Genéticamente. Sí, o sea, que veñen da Laponia de eso de... Como os huskies que sí que se parecen un montón os lobos visualmente, no fondo os pomeranos son moi lobos tamén. Lobo mal. Lobo mal. Bueno, pois eu... non, podo preguntarlle a Darío, non? Creo. Darío, ti como foi esos lobos na túa vida, o licantropía? Pois a verdade é que é bastante pouco do tema porque non adoito a consumir así movidas de lobisomes e tal, pero sí que podería decir, bueno, que diría calquera persona que non así lee moita fantasía, pois Harry Potter, non? O tema de Remus Lupin, do que logo falaremos, e logo a película de Teen Wolf, da que eu uns carnavales disfraceime do Teen Wolf, que está feito por Michael J. Fox, que eu do creo primeiro que Teen Wolf, queres decir? Claro, do primeiro, ou seja, o OG, non? O primeiro. Pois sí, esos foron os meus primeiros contactos, porque ademais, é un disfraz fácil de facer, e claro, creo que foi no 2018 ou así, pois collí unha careta de lobo, tiña aquí unha beisbolera, collí, e estaba xa disfrazado de Teen Wolf, unhas gafas de sol e listo. E a xente recoñecíame pola rúa, co cal xa ten mérito, que xente que che recoñeza sen ter nin puta...
E nada, a película non me lembro nada, simplemente que estaba Michael J. Fox e como Regreso ao Futuro é a miña película favorita, pois lembro moi desa película porque estaba Michael J. Fox. E daquelas eu creo que estaba na metade das películas que saían, pero bueno. Ti e todo o mundo, porque daquelas creo que foi xusto o momento do boom. Creo que gravara Regreso ao Futuro e xusto fora hasta despois ou antes, Sí, ou foi por aí, incluso un pouco, igual por aí, sí, por aí. Eu creo que era o sí. momento xusto de que Michael J. Fox empezaba a petalo nada, aí andaba. Pois eu de lobos e tal, hombre, eu teño un lobo e teño un home lobo, vamos dicilo así. Eu sobre lobos, eu vin o lobo, que non é algo que pode dicir todo o mundo. A verdade, considero-me un tipo afortunado por ver o lobo no meu pueblo, na miña ali en Propalas. Estábamos camiñando de noite nunha... É moi raro, o sea, se alguén sabe ou é raro ver o lobo. Xusto saliu ali, nun camiño, un lobo e sorprendeume por dúas cousas, non? A xente pensa, ten unha certa, máis que idealización, ten unha contaminación do lobo, vamos dicir, ibérico, non? Ou lobo peninsular, ou lobo galego, como non sei se é unha raza galega per se, pero ten un pouco unha contaminación que o que dicía desde que se parecen os huskies. Iso parecen os lobos de Alaska, sí, ou de Canadá. Os lobos de aquí non se parecen nada a eses, non? Pero son como... Digo, quero decir, non é por mal, que simplemente unha cousa que sempre me flipou. Pareceu un can, pero parecía un can como moi forte de primeiras cando os vimos. Pensamos que era un can que estaba perdido na noite e quedou mirando para nós así no medio do camiño, xusto no medio da pista, e tiña uns ollos brillantes, non? Porque estábamos xusto con linternas, que será moi de noite, que viñamos de facer un paseo, así un roteiro e tal. E quedou mirando para nós. Entón non sei que eu iba con un par de amigos e di, joder, non, é un puto lobo. E xusto cando disto xa fais, fuxiu, non? Porque que é o normal que fan os lobos neste país. O normal é que fuxan e non queran reacción ninguna con nós, non? Típicamente. Pero tiven sorte de ver o lobo, non? Ese día acórdome de pensar, de dicir, joder, vi un lobo, que curioso, non? Se fora só morderíame, acabaríame convertindo en algo ou non, non? Hai unha mitoloxía de que eu creo que ás veces tamén sorde pola extrañeza, non? De verlos ou de compartir tempo con eles, porque considereme afortunado aquel día por ver o lobo. Logo, o home lobo como tal, non? A figura do home lobo, a figura mitolóxica, a figura monstruosa, eu creo que un dos primeiros que vivín ou que asumín como interesantes foi o de Lupin. Lupin? Que estou pensando... Remus Lupin, sí. Remus Lupin. Es que estaba pensando, dicir, vou dicir mal o nome, vou dicir o nome do ladrón, e non do... e non de Harry Potter, non? De novo Harry Potter neste podcast, xente. Sí, pois foi a Remus Lupin no Prisionero de Azkaban, que todo o mundo sabe que é o mellor libro de Harry Potter, con Sirius Black e toda esa mitoloxía. Hai moitísimo... Aparte da figura do home lobo, que é Remus Lupin, hai moitísima tema coa figura do lobo, non? E mesmo Sirius Black se transforma nun can enorme e tal. Hai moitísima tema nese libro con iso, non? E quedou unha idea dese home lobo, non? Incluso do home lobo humano, absolutamente, non? En este caso de Remus Lupin sabíamos que era un home que neste caso en Harry Potter parece que se siente como unha maldición a maioría do tempo, sobre todo se es Lupin, pero logo tamén coñecemos, non? Outros homes lobo que aproveitaban para facer o mal e tal. Pero pareceme super interesante, non? Porque era como a dicotomía máxima típica, non? Do home bo, o home máis inocente, máis bo do mundo, transformado cando cae mala noite nunha besta incontrolable que asasina ao que ve, non? Ou a calquera que se mova. Acórdome diso, non? Probablemente na miña infancia falo de Prisionero de Azkaban, sería 13 anos ou así, 14 como moito. Pois acórdome de ver aí, non? A Remus Lupin convertido en lobo, sentía mágoa por él, porque me parecía como unha persoa moi boa, dábame certamente mágoa porque o pobre home tivese aí un problemón, non? Como ese lobo de cando hai lúa chea. Varios días, non? Que dura a lúa chea, non é só un día. Entón, imagino que sería unha especie de alegoría da depresión, non? Tamén, nese aspecto. Supoño que sí, non? Neste caso, eu creo que Lupin... a depresión son os...
Os dementores. Os dementores, dis. Si, eso recoñeceu Noela e ten Sí, sí, máis iso sí tamén. porque da depresión entendo un pouco que tamén a padecín, entón ten máis que ver co dos dementores. Ten máis que ver Iso eu nos dementores vía moitísimo, pero nunca sempre me quedou a idea de un pouco de Lupin tamén de ser unha persoa que se vía que teña certos problemas co pasado, non, maltratada, non sei se isto era un pouco que respondía. Bueno, é certo que non, é certo que podes interpretar de varias formas, non? Porque é verdade que os seus amigos que se facían animagos, non, para ir con el e todo isto, non? De algún xeito incluso mesmo era unha, non digo bendición, pero conseguían humanizalo, non? A ese lobo no que se convertía, o sea, non estaba tan mal dentro do que cabe. Bueno, o mellor logo volvemos a falar disto, pero que está claro que a nosa primeira entrada nos Lobisome queda feita, e agora sí, podemos poñer aquí a típica entradilla de musiquiña que sempre pomos, e animo aos ouvintes a que nos diga, un día nos comenten, recoñecedes estas melodías que poñemos de cando en vez? Vai unha pista. Non está relacionado con homes lobo ni con lobisomes. Iso hai que dicilo. Non hai relación. Pero poden ser dunha serie, iso sí. Sexa como for, agora sí empezamos a afondar no pozo, non? Como nos dice, definimos a movida primeiro, afondamos logo, definimos a movida, e aquí voulle dar paso a nosa querida Alba Rozas a ver que nos conta un pouco do licántrope, lobisome, home lobo, non? Como xa diela por aquí, que 3 formas de definir unha mesma cousa e máis que haberá, entendo, non? Sí, a ver, eu puxen as que me pareceron máis populares, recorrentes, non? Ou sí. Sí, isto de cabeza todo, por así dicir. E despois tamén na definición, pois eu creo que se pensamos todos en licántropos ou en homes lobo, é a persoa que se transforma en lobo. Pode haber o elemento da lúa ou non, pode haber o elemento da lúa chea, que é bastante común, pero, bueno, en xeral, no primeiro que pensamos é unha persoa, un humano que se transforma en lobo. En Galicia, eu tamén quero sinalar que en Galicia tamén existen as lobis mulleres, que é o lobo da xente, non? Que estudou Vicente Risco e que escribiu sobre el e que xa comentarei de que vai. De feito, no caso do lobo da xente, ocorre por maldición dos pais ou doutra persoa. Tamén se di que no caso do home lobo, por exemplo, Roma Santa era porque hai unha parte de que a maldición pois que se pode deber ao fado, a ter nacido na noite de Nadal, a ter nacido Venres Santo, estas datas religiosas estupendas, pero tamén por ser o 7º ou 9º irmán do mesmo sexo. Por exemplo, no caso do Roma Santa, que é o lobisome galego por excelencia, non? Era o 7º fillo varón. E tamén se pode deber a un meigallo ou a cuestións de envexa. Non sei se vos soa todo isto ou se tedes idea. Algo disto, algo apuntar a Salva da relación bueno, non co caso dos lobisomes, non? Mais que tamén no caso das bruxas tiña que ver Sí, en que orde nacías, non? Sí, porque e despois tamén eu o que detecto, isto é a nivel persoal, esta é a perspectiva miña, eu o que detecto é que son cuestións nas que subxace o cristianismo, non? Teñen que ver sempre co ritual cristiano. Ti, por exemplo, se te queres convertir en bruxa, bueno, eu é que son moi fan da mitoloxía galega, entón teño varias obras de referencia. Pero nunha delas é, se te queres converter en bruxa, tes que dar 7 voltas a unha igrexa, por exemplo. Ou cousas así. Entón son íntimamente ligadas ca religión. Eu creo que tamén hai unha simboloxía numérica por detrás relacionada co cristianismo, que é a religión que houve aquí. Outra vez o Valeiro perfecto relacionando os temas ca religión. Sempre pero eu non se pisteme, non? A ver, é que as datas son o Nadal, o Venres Santo, e ademais esas datas que son simbólicas no cristianismo son reabsorción de... Sí, claro, a ver. Todas as lendas están baseadas nalgún xeito, pois nalguna religión ou no paganismo, sí, totalmente. Sí. E despois, por exemplo, na mitoloxía galega tamén hai outra figura que é a peira dos lobos, que non é exactamente un licántropo, pero, bueno, está relacionado, porque normalmente é unha muller, pero tamén pode ser un home, que non se converte en lobo, pero que vive con eles, entende a súa fala e faise o seu xefe ou xefa. E normalmente iso son mulleres e tamén é o maior ou menor de 7 irmáns, aquí hai algo relacionado co número 7 que me quedará por explorar, que cumpren un fado ou obedecen unha fada.
O do 7 non ten tampouco nada. En case todas as culturas do mundo, tanto o 7 como o 9, normalmente o 7 é como un número máxico en case todas as culturas, Pois en moitas culturas do mundo. algo terá que ser, porque eu vexo moitas veces o 7. O sea, vexo de maneira recorrente. Quero dicir, vexo eso, de dar 7 voltas á igrexa ao revés para convertirte nunha bruxa, o sétimo fillo varón, as meigas tamén tiñan que ver por aí. Quero dicir que hai unha simboloxía numérica clara. Nese sentido é bastante constante. Un Entón, apunte, isto sí para comezar. un apunte só terminolóxico que o sea, a min lobis mulleres ou libus muller soname forzadísimo, entendo que é correcto, pero Sí. eu abogo dende aquí pola forma lobis dona, que me parece moito máis bonita, me parece como moito máis Claro, eu aquí eufónica. atopei, a min eu aquí atopei foi, aparte teño a referencia recollida, quero dicir, é lobis muller. O sea, eu a referencia que atopo é lobis muller, non, a min tamén me gusta máis lobis dona, pero Sí, eu a pero bueno, referencia que atopo é lobis muller. a Eu teño tradición tamén está para... outro apuntamento terminolóxico, porque así pensando acordeime dun termo que emprega Alejo Carpentier no prólogo al Reino deste Mundo, onde fala de manía lupina para referirse á licantropía. Pareceme como unha expresión moi elevada, non, para dicir isto. Pero é Carpentier. Faría Freud. Como excusa, recordade sempre isto de Carpentier, non? Como A excusa ver, para que se a min gustoume moito Alejo Carpentier, o que lin, No, a pero mí ten tamén. estes xogos espectaculares, Entendo, perdón, xa que alguén pensará ahora na cabeza, como penso eu sempre, o de Lupin entendo que era unha homenaxe evidentemente á súa propio condición, entendo. Sí, os nomes de Harry Potter, non sei se Son comentei todos, nalgún galego. creo que sí, non? Creo que están Teñen todos todo referenciados. significado. E de feito, hai unha versión ao galego que non saliu adiante das primeiras traducións ao galego cos nomes viñan traducidos, pero claro, non iban ser aceptados mercantilísticamente. Logo está o caso do Señor dos Anéis, que como curiosidade foi traducido por varios traductores. Non abras ese melón que Vale. Pablo volvese tolo. Non abras Sí, ese xa melón que Pablo... discutimos por iso. Sí, acórdome de Vamos sangre. Bueno, de discutir non, pero imos para quen está fora, pero non no solo lore interno, Pablo defende de que os nomes propios como Bilbo Bolsón, non? Como se chegou aquí debería ser Bilbo Baggins porque é un nome Bolseiro. Bilbo Bolseiro. tamén como chegou aquí na outra traducción. Pero el defende que deberían ser os ingleses que son nomes propios. Eu teño que dicir unha cousa, a traducción ao galego, eu lin a traducción ao galego, é coherente porque tradúcese todo, e na traducción ao castelán temos a Sansa Gaz el rápido, hijo de Hamfast. E xa non teño que decir nada máis. Eu creo que o criterio que escollas debe ser unificado. O que pase que aí hai... Sí, concordo contigo aí nese sentido. A min tedesme que dicir claramente que queredes que sexa isto? O Valeiro Perfecto Lobisomes ou o Valeiro Perfecto Filoloxía? Se queredes filoloxía, eu métome aí a full, pero... Pero se ti o primeiro que tes Pero se ti o primeiro que fuxe desa merda, cando preguntamos algo de filoloxía, eu non son filólogo, eu non estudo. Acabas de darnos unha explicación etimolóxica de Wargarurumon, que só lle destroza calquera, por Dios. Eu teño que dicir unha cosa porque cometí un erro imperdoable no principio que non mencionei Buffy Cazavampiros, tío, que é un dos protagonistas de Buffy Cazavampiros, é un home lobo, un lobisome. Sí, señor. Eu non o sabía. Ahora saben cousas. Non me lembraba, xa están aí viñendo cousas á cabeza. Sí, señor. Ben, Pablo, queres ti definir un pouquiño algo máis así, esa, en plan, seriamente, do que ven sendo? Veña, eu métome un pouco aí. De feito, estaba pensando en relación ao que dicías antes de Lupin, de se a licantropía podía ter algunha relación coa depresión. Eu penso que máis ben o que encobre a licantropía é a incapacidade para conter os impulsos violentos, non? Esta é a lectura psicanalítica tradicional que sempre se deu, e tamén desde o feminismo, penso eu, de que ao final o licántropo é unha maneira en que o lexendarium popular, digamos, encubría o home que tiña unha masculinidade pois tóxica, violenta, como queramos chamala. É interesante porque isto entronca con moitas outras formas en que as criaturas máxicas foron empregadas para negociar, digamos, ás veces crimes, en xeral fenómenos non ben vistos na propia sociedade, non? E hai desde casos moi pequenos, penso, por exemplo, no Gatipedro, non? Este gato con corno na cabeza que fai que os nenos mexen na cama, que o que está a facer, ao final, é buscar delegar a culpabilidade do neno
nunha figura que está fora da sociedade, de tal maneira pois, que a autoestima do neno non quede mancada, por exemplo. Non? Tamén é o caso do íncubo, esta figura demoníaca que empreña unha muller de tal maneira que socialmente os vínculos pódense manter ou a muller non ten penalización social nunha sociedade agraria porque foi fecundada por un ser místico, o home non foi enganado e o amante, pois, finalmente queda agochado, non? En fin, ese tipo de fenómenos en que se usan criaturas máxicas ao final para facer política, non? Para crear vínculos sociais e xestionar as tensións propias dunha comunidade son innúmeros. Eu penso que algo disto hai tamén no lobisome en relación á violencia. É unha idea que tomo dun artigo de Carlos Calvo Varela en Praza.gal que se chamaba O meigallo feminista, en que tomaba varias ideas de Carmelo Lisón Tolosana, non? Explicaba como, especialmente no contexto costeiro, en que as mulleres en xeral na sociedade agraria tiñan máis poder en Galiza que no interior, pois moitas veces buscaban maneiras de empregar a figura do meigallo, ou da maldición, se queredes, ou do fado, para que un home que se comportaba de maneira violenta no contexto familiar, na maior parte dos casos, en casos de violencia machista, pois ti, a través da familia, convencíalo de que fora enfeitizado por un terceiro e levábalo a meiga ou a quen fose, que ao final non deixaba de actuar pois, como unha figura terapéutica, non? Entón, nisto profundizarei un pouco cando falemos de Roma Santa, non? Mas interésame moito que tipo de tensións políticas poden cubrir a figura do lobisome, non? Se dunha banda serviu para ocultar a violencia, para naturalizala, por exemplo, dándolle unha explicación práctica, non este home non é malvado e que ten un fado, ou todo o contrario, non? Se esta figura foi empregada para expulsar estas masculinidades pois tóxicas, digamos, da propia comunidade. Non debemos admitilo nesta aldea ou nesta sociedade porque pertence a un mundo distinto ao noso, o do saber natural, e, por tanto, debe estar fora. En fin, interésame bastante esta cuestión, que logo xa vos digo que retomarei cando falemos de Roma Santa. Rodicio, ti aportas aí por aí? Sí, sabes. Sí, o sea, pareceme interesante porque, bueno, aparte de que me parece moi suxestivo o que propón Pablo, porque fala un pouco da noción de xusticia como unha xustiza restaurativa sempre na cultura popular, que había mecanismos mitolóxicos para que a xustiza non fose puramente punitiva, senón que había unha vontade de restauración, aínda que fose a través dunha especie de maldición que te acompaña. E precisamente sobre este asunto en concreto, sobre o tema da maldición, creo que tamén dá para falar dos lobisomes non tanto dende a perspectiva que comenta Pablo, que pode ser intracomunitaria, senón tamén para falar da relación extracomunitaria das persoas coa natureza ou das persoas da comunidade que está fora dela, non? Coa natureza coa que se relacionan. O curioso do home lobo, ou que o caracteriza frente a outros mitos ou historias ou tropos literarios, é precisamente que a transformación non é un poder que se atribúe a un individuo, senón unha maldición que sofre, unha carga que padece. Pode ser aquí indicativo un pouco, por exemplo, comparalo coa figura mítica do vampiro, que ás veces tamén ten certa connotación como de contagio ou de maldición que cae sobre ti, pero que despois, unha vez te convirtes en vampiro, como que claramente xa non eres unha persoa, senón que eres un vampiro e exercitas os teus poderes a vontade, como que te convirtes noutra cousa e entón podes exercer como esa outra cousa. Mentras que o caso do lobisome sempre é unha figura híbrida que non é nin A nin B, nin posa ser tampouco unha especie de... xa non é un lobo, nin unha persoa, pero tampouco pasa a ser unha terceira outra cousa claramente que pode dispor dunha serie de poderes. E isto penso que conecta precisamente tanto a escolla do lobo como animal que leva consigo a maldición, como con esa idea un pouco do que falaba de que esa maldición fala un pouco da relación das persoas co extracomunitario, coa natureza. A cerna da lenda do lobo non é tan claro como outra idade. Maldicir o que está fora, que sería un pouco máis típica, ou que podemos conectar simplemente con todas as historias de o que está, o sea, a ameaza que nos mira dende fora, non? A figura do lobisome é un híbrido e entón o que convive dentro del tanto home como
tanto o home como o animal, e iso supón que non é tanto unha ameaza de algo que nos mira dende fora que nos pode matar, senón algo que nos pode transformar, non? Como que te convirte a pequenos pasos noutra cousa. E penso na escolla do lobo, non? O lobo é o animal que mellor encarga esta idea por varias razóns. Primeiro, porque é o depredador que co campesiño tradicionalmente competía nun plano de maior igualdade, a igual que as persoas ten un comportamento de manda, e, por exemplo, isto xa non nos serviría o oso. Entendía cales son os recursos máis vulnerables ou máis fáciles de explotar, o que o diferencia, por exemplo, dun raposo que, bueno, se non sabedes, a veces atacan de maneiras un pouco astoas a cousas que en realidade non poden conseguir. Hai ataques de raposo que non triunfan, cosa que no lobo é moito menos habitual. Por exemplo, tamén atacan non só a cadáveres, tamén a cadáveres, pero non só a cadáveres, senón tamén a animais vivos, o que podería diferenciar do boitre. Penso que despois vamos a falar dun conto de Ángel Fole sobre os lobos, que penso que tamén pode ser guai para falar desta cousa. Mas, en conclusión, a cuestión é que a humanización do lobo se convirte como unha persoa que mira dende outro lado, non? Por exemplo, para contrapoñer o lobo, teríamos precisamente a figura do can, que é un lobo que nós conseguimos traer de fora cara adentro. O sea, o can sería como a figura do lobisome, pero facendo o camiño contrario. Un lobo que se inoculou en certa medida a alma humana e convive contigo do que non chegas a desconfiar. Entón, como ver cans a diario contigo nos que concibes esa especie de natureza híbrida, faría moito máis fácil concebir a mesma maldición aplicada a unha persoa, por decirlo así. Eu concordo con Rodicio no que di dos vampiros, de feito ia apuntalo, porque sí que vexo bastante similitude no que é no eido dos vampiros cos lobisomes. Sí que, o sea, pois o topo o tema de contaxar. Tamén o que vexo eu, que imagino que xa algo por enriba mencionachedes, pero é o da loita do ben contra o mal, no? O home contra a besta. Sería como unha especie de mezcla entre unha mistura entre home e besta, e que esta besta pois toma o control do home, que ponse a cometer pois crímenes ou conductas animais violentas, normalmente, porque sempre asumen que son violentas sen motivo aparente, non? Neste aspecto, bueno, a ver, tense a imaxe do lobo como un animal violento e solitario, cando realmente o lobo non é ni un animal violento per se, ni tampouco solitario. Entón, bueno, parece un pouco curioso que se tome ese animal, non? Imagino Non, que polo pero tema... sabes que pasa? Que non deixa de ser depredador e non deixa de ser un depredador próximo e coñecido, sabes? Non é como non é como o león, que ao mellor non ves un león en toda a túa vida, pero sí que ves un lobo ou, bueno, eu sí que cheguei a ver o lobo de pequena, por exemplo, sí que me pasou como a Carlos. Claro. Pero o ser máis urbanita, pois é raro que o vexas. Conste que eu, sí que é certo que en Zúrich, que eu estiven en Zúrich desta día durante a tese, eu vivía no centro de Zúrich e cheguei a ver un raposo cruzando pola rúa, Pero eso non é raro, En Ferrol todo o día, raposo. Todos os días, raposos en Londres. Pois iso chegoume a pasar, pero bueno, a cuestión é que en Coruña o lobo non deixa de ser, o lobo non deixa de ser depredador e non deixa de ser un depredador próximo, non é como, pois eso, un animal pois máis, non é como unha pantera ou como un guepardo. Pero o oso, por exemplo, en España ou en Galicia hai osos pardos, entón... Pero existe a figura do home oso, e o versa. Pero moito máis marginal, non? Pero claro, é distinto, porque menos popular, un lobo, por exemplo, pódete deixar sin sustento. O sea, na Galicia tradicional campesiña, un lobo pódeche comer as vacas, pódeche comer as ovellas, e cada non as come, pero matas, entón tes o mesmo problema, ou tes o doble de problema, pero tes un problema. Entón, é ese depredador próximo. E moitas veces iso que mata que para ti non ten sentido. É que o que estades a comentar, de feito, abre unha vía que logo vou explorar un pouco máis, que é que, ao cabo, tanto a mitoloxía do home lobo como en xeral os contos de lobo non deixan de ser propaganda antilobo da sociedade tradicional, non? Total, que marcan o lobo como inimigo e xustifican a súa exterminación, non? E para mí incluso, feito... perdón, para mí incluso bastante moderna en realidad, pero bueno. Sí. Que
Que de feito pensaba en relación a Guergarurumón, porque se o pensas un pouco, a representación do lobo que hai en Guergarurumón, mais tamén na maioría de lobos representados en deseños animados ou calquera produto cultural, físicamente teñen moi pouco a ver cun lobo. Son criaturas disformes, terroríficas, mas non se parecen en nada ao que é un lobo de verdade, non? É o que comentabades de como son os lobos galegos, que non se parecen nada á idea preconcibida que nos temos, non? Entón, en gran medida, a idea literaria do lobo non é un lobo real, é unha abstracción propagandística feita probablemente en os últimos séculos. Claro, pero eso non dá conta de por qué o lobo. Es decir, porque por esa regla de 3, calquera animal que significase autoridade ou significase ameaza podería funcionar. Non, polo que comentabades da competencia directa ao cabo, sí. Claro, eu creo que os cans, quero dicir, o feito de que tes un can que é un híbrido, o sea, o can non deixa de ser como un lobo hibridado, que se conseguiches a base de cruces traer o lobo dende o outro cara a ti. Entón, como que é moito máis fácil imaginar o camiño contrario, sabes? Sí, entendo o que dis. É que a evolución lobo-can, que quero dicir, é complexa. É que non se dan poucos anos. Para mí o lobo creo que o depredador por excelencia que máis próximos temos na maioría de Europa, vale? A diferencia de África, onde hai moitísimas lendas alrededor dos león, non? Falo de Simba, por exemplo, non? Nos o único depredador real, mamífero, que temos, logo do oso, é o lobo, que non hai outro. Quero dicir, entón eu creo que por iso temos tanta importancia xeral. Exactamente, pero bueno, hai máis depredadores que te poden comer as vacas, vaya, por decirlo así. No, pero sí. Non poden. Pero sabes que pero non o fan, o sea, o único Pero real. de todas maneiras, co lobo había cousas, por exemplo, que cando se facía a sega e estas cousas que os nenos que os tiñan que meter en gaiolas para evitar que os levara o lobo. O sea, que iso ten pasado. Que se chegan a facer unhas gaioliñas penso que iso é propaganda, e con bimbio. Exactamente, eu creo que é unha propaganda absolutamente campesiña sobre o tema de vixiar dun animal que evidentemente molestaba ou molesta mesmo hoxe en día, non? E máis eu creo que hoxe en día, máis que mesmo antes, inclusive, pola falta de alimento nos montes e tal, non? O problema do lobo é un problema para min, eu que teño falado e vixiado un pouco este tema, un tema máis moderno que... O sea, no sentido de a propaganda antilobo que hai hoxe en día é brutal e absoluta sobre X temas que non debería ser tan bestia. O que pasa é que, claro, se lle quita todo o terreo, se non hai nem máis salvaxes, é normal que os lobo acaba baixando a aldea. O sea, é lógica pura, buscando alimento, claro. Non sei como vedes vos, vaya, pero nese sentido, a mí sempre me falaron así deste... Hai que facer un sindicato de lobos, Charlie. Hostia, era boa, Era boa. Bueno, pois definida... Sí, perdón. Maneiras, estou de acordo co que dixeron Pablo e Guillermo. E ademais atopei unha visión ecofeminista nun artigo que lin tamén empatando co tema da lobismuller de Nerea López Campaña, que publicou en Tempos Novos, creo que no 2018, porque foi a última vez que eu traballei no informe de literatura parte de revistas. En este artigo explora que en Galicia hai historias de lobismulleres que se ven transformadas en lobo porque hai un sistema patriarcal que as oprime. E é un pouco, eu acordeime do libro Pel de Lobo de Xosé Miranda, que triunfa tamén bastante entre a rapazada, e recordo unha exposición moi lúcida que me fixo unha das rapazas do lectorado, que o último que se estaba xogando en Pel de Lobo era a liberdade. En Pel de Lobo temos dúas lobismulleres. Non vou dicir nada máis, pero hai un problema nunha aldea, é o que estamos falando agora, hai un problema atroz nunha aldea cos lobos. Entón chaman a cazadores profesionais para que poidan resolver o problema, porque además chega un punto en que están devorando xente, entón xa é moito problema, pero o que está en xogo en última instancia é a liberdade, que ti tes que ter hai un momento no que hai que ter pel de lobo para ser libre. E desde a perspectiva Nerea López Campaña o que fai é analizar desde esa perspectiva ecofeminista unha historia da obra Lobos, Lobas e Lobisomes de Xosé Ramón Mariño Ferro, que é antropólogo, a min deume clase na USC, que se titula O lobisome no sequeiro, onde a figura do home lobo é a do lobo da xente, de risco, porque é unha rapaza a que súa nai chama loba e bota da casa.
E por que lle chama loba? Pois o de loba pois sabemos todos de onde ven, non? E o loba ten que ver no mal sentido da palabra, cos atributos femininos da nena e coa vida licenciosa, porque o que se descobre ao final desta historia é que a moza era orfa de pai, a nai volvera a casar e o padrastro tratara de violala. E ao non conseguilo, porque a rapaza reponse, pois, bueno, hai un conflito ca nai, a nai non quere recoñecer o que hai, entón a culpable é ela, non o padrastro. E por iso lle chama loba. E aí ven un pouco a maldición, a envexa, o fado e todo isto que falábamos antes. Entón tamén entra aquí a figura, entran connotacións máis alá, bueno, que iso, que roza co político, que bueno, que rozan Pero penso que ten relación directa co que estaba falando Pablo, non? Como Sí, confirma a miña hipótese. Eu Sí, feliz. eu creo que sí. Eu estou de acordo con Pablo. Achámonos uns a outros. Pois nada, vou poñer aquí de novo melodía e ahora sí, afondamos no pozo. O tema é se afondar un pouquiño en ideas ou en obras ou historias ben coñecidas, outras ao mellor non tan coñecidas, pero de primeira supoño que como mandando tradición, non? Volvo a darlle aquí a palabra a Alba para que nos conte, eu creo que sí que, o sea, máis paga a pena, non? Empezar un pouco pola nosa terra, empezar polo caso de Roma Santa, non? O famoso home lobo galego, famoso asasino en serie, probablemente, creo que antolóxico e o máis coñecido da nosa terra. Hai historias, hai libros, hai relatos, hai artigos periodísticos, xornalísticos, perdón, hai de todo, pero imos repasar un pouquiño por aquí, así que queda Alba xa, dalle aí por onde queiras e como queiras, a saltar esta historia de Roma Santa. Ben, se cadro primeiro que hai que decir é que se ides a Google e ides a topar homes lobos casi en cada recucho de Galicia. Quero dicir, porque eu despois sí que estiven buscando e dixen, bueno, non sei, igual hai un en Caldas e chamase Carlos e ainda non sabemos nada, pero Pode ser, pode ser. pero a cuestión é eso, que non, o sea, que non é único, non hai eso, home lobo creo que xa foi un pouco de o sistema, non? Agora imos decir todos, pero Roma Santa eu creo que é o máis coñecido, o que máis repercusión ten. En Allariz, na Fundación Vicente Risco, hai unha parte adicada a Roma Santa e hai unhas xornadas que se fan anualmente tamén adicadas a distintos aspectos pois deste asasino en serie, que creo que é o primeiro asasino en serie coñecido das nosas terras. E despois, a ver, hai unha canción para quen lle interese, hai unha canción de Luar na Lubre, que é o Cantar de Roma Santa, que resume moi ben o que é o mito de Roma Santa e a historia de Roma Santa, bueno, a historia que deu lugar ao mito, non? Para quen queira máis, hai un libro de José Rosillo Arribas, que é un señor moi simpático, que fixo un libro de Roma Santa porque é un apasionado desta historia e o libro ten 800 páxinas. O libro de Rosillo xa é máis denso e xa é máis difícil de ler. Eu lino, despois presteino e nunca máis mo devolveron, estas cousas que me pasan cos libros, pero recolle moi ben, recolle documentación, está ficcionalizado, entón nese sentido non se limita a recoller a documentación nada máis, pero ficcionaliza os datos históricos e tamén ten a parte da lenda, de ata aquí vai a historia e os datos históricos que temos, e aquí comeza a lenda de Roma Santa, na que parece ser que Roma Santa nunca morreu, non? Tamén fixo cómic do inicio da historia, porque eu participei neste proceso de edición, revisión en galego e en castelán, e creo que tamén hai unha versión en francés. Entón, para quen lle interese, por aí van ir as miñas referencias e as miñas fontes. E despois, en canto á historia de Roma Santa, pois, a ver, Roma Santa chamábase Manuel Blanco Roma Santa. Falaremos despois de se chamaba Manuel ou Manuela, porque non sei se sabedes, pero tamén se propuxo como caso de non o vou dicir ben, hermafroditismo. Darío, como se di, por favor? Pois non se sabía. Pois non sei, a verdade. Non se sabía. Bueno, despois hai a discusión e hai varias teorías que xa vos contarei. Pero bueno, nace en Regueiro, en Santa Olalla de Esgos, en 1809 e foi o primeiro asesino en serie galego documentado. Chamouselle Lobisome de Esgos ou de Allariz ou tamén os Sacauntos porque tratou de evadir a responsabilidade dos seus crimes dicindo que se convertía en lobo, e o de Sacauntos é porque
Supónse que o que facía coa xente que asasinaba, ademais de apoderarse da roupa e vendela por aí, que foi como descubriron, tamén foi porque lle sacaba o unto. Sacaba o unto e vendío. Mais Vendío Sacauntos é outra figura mitolóxica tamén, non? Sí, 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 O sea, sí. podería corresponder a outra destas manobras de ocultación, non? Non, eu non son un asesino, son os Sacauntos. Formulo. No caso de Roma Santa non foi maniobra de ocultación o de ser sacauntos, foi un aproveitamento. De paso que mato a esta xente, pois aproveito para quitarlle a roupa e conforme lle quito a roupa tamén lle saco unto e sacolle todo o rendemento económico posible. Porque Ten ademais un conto pedrallo sobre iso, sobre un asasino en serie que lle quita a pel ás mulleres para facer bolsos, unha cousa rarísima en pedrallo, totalmente fora de lugar, Sí, era o que estaba pensando, sí. no libro da Vendima a Castañeira, pode ser? Este Sí, que ten pode moitos ser, contos porque de ese non o horror. lin e non me sona, entón pode ser ese. Pois Porque os pedrallo outros sí que escribindo os novela lin. negra, recomendo. Perdoa, Alba, Bueno, perdoa, segue. nada. Pois o caso é que Roma Santa, que finalmente é descuberto, e mentras estaba preso en Allariz, pois é cando para salvarse ou para de alguna maneira esculparse dos seus crimes é cando di que se transforma en lobo e ali é examinado tanto física como psicolóxicamente por especialistas e concluíuse que o que tiña era conto, non licantropía, non? Pero, non obstante, o caso sí que chega a oídos da raíña Isabel II, que o que fai é indultar a Manuel Blanco Santa do Garrote Vil e fai que se estude como caso de licantropía clínica. Entón, por eso quizáis teña máis repercusión, porque el estaría condenado porque creo que iso, que se saiba 11, 13 persoas matou. Entón, estaría condenado a Garrote Vil. Que non son poucas, Non, porque además eso é que se saiba. Que se saiba ou que el recoñecese. Pero despois hai unha serie de... Porque, bueno, xa vou falar agora diso, pero el foi descuberto en Toledo, que estaba ali para traballar na sega. Entón, el non matou só en Galicia nin exclusivamente. De acordo cos datos da partida de nacemento, aparece rexistrado como Manuela e especúlase, pois o que vos dicía antes, sobre a posibilidade dun hermafroditismo. Tamén polas labores que desempeñaba, porque el era xastre e o seu aspecto afeminado. Hai unha réplica del na Fundación Vicente Risco e el basicamente é pequeniño, ten os ollos claros e ten, por así decilo, os trazos faciais son moi suaves. Entón tamén lle chamaban o canicha. Aí hai unha parte que remite ao seu afeminamento, non? Traballaba moito con mulleres tamén, axudándoas nas súas labores, matou maioritariamente mulleres. Entón, pois, nese sentido, pois había esa parte que non se sabe se é hermafroditismo ou se o cura unha vez que se producen os crimes e unha vez que é unha vergonza todo, cóllelle ao Manuel, ponlle unha A partida está disponible en internet, podese ver, e hai unha ali colgando. Entón, outra das teorías é que o cura, despois de que houvese toda esa repercusión, di, bueno, aquí non sabemos nada, eu vou poñer aquí Manuela, e xa está. De calquera maneira, o que sí que se sabe é que casa con Francisca Garrido, que despois de 3 anos que ela morre dunhas febres, de enfermidade, queda viúvo. Entón, eu non son moi partidaria, por exemplo, da teoría do hermafroditismo. Non matou a súa muller, eso sí que se sabe, e despois o que se fixo foi vendedora ambulante, primeiro por territorio galego, logo tamén por Castela e Portugal. Creo que unha das paradas era Chaves, por exemplo. A partir de aí sí que comeza a asesinar, de feito o primeiro que asasina é un alguacil de Castela, e logo cébase coas irmás da familia García Blanco, e con Antonia de Rebordechao, isto xa na parte de Galicia, que tiña unha filla de solteira. Por que digo o de Antonia de Rebordechao e a filla de solteira? Porque, a ver, eu polo que lin no libro de Rosillo hai un perfil de Roma Santa que evidentemente el vai a mulleres que están en, por exemplo, do alguacil a traizón, todos os crimes que el comete son a traizón, pola espalda, quero dicir, el a súa envergadura, o seu peso, o seu tamaño non lle permite unha loita corpo a corpo. Pero, por exemplo, el aproveitase de mulleres en risco de exclusión social, entón vainas camelando, o que fai é ofrecerlles unha vida mellor. El o que lles dicía
e que as iba a levar servir a Santander, que iban estar de criadas, que iban ter unha vida regalada, e o que facía era na Serra de San Mamede, aí pasaban cousas. Pois aproveitaba cando dormían, aproveitaba cando se iban lavar, cando lle daban a espalda, pois ao mellor, pois eso, cunha pedra na cabeza, con coitelos, pois acababa con elas, e aí era cando se apropiaba das súas roupas, aí era cando se apropiaba, pois eso, cando non sei exactamente cal é o procedemento que hai que facer para quitarlle o unto a alguén, non sei exactamente. Que podemos afondar nesta... É un podo dicilo se queredes, pero non Por en plan. favor, por favor. No, é broma en realidad. Vale. Pero que vai aproveitando todo, aproveita todo. E, por exemplo, no caso de Antonia de Rebordechao, segundo conta Rosillo no seu libro, a ver, tiña unha filla de solteira. Entón, Antonia estaba moi estigmatizada pola súa vida licenciosa, non? De feito, hai unha escena na que narra Rosillo, non sei ata que punto, non recordo agora ata que punto son datos históricos ou ficción, pero creo-mo perfectamente pola época na que o cura que a rocía con auga bendita, non? Que lle tira auga bendita diante de toda a parroquia, porque claro, é que tiña unha filla de solteira. Entón, que pasa? Que esa filla desaparece, e Antonia tamén desaparece. Esa filla parece ser, pois, que eso, que tamén a mata Roma Santa, dicíndolle que iba a levar, pois, eso a Santander. Despois a familia empezou a explicacións, entón el sabía ler e escribir, e el facía as cartas, el líalle as cartas á familia, eran cartas escritas por el sobre que ben lles estaba indo as irmás García Blanco, pois iso, en Santander, e así chegou a camelar a máis, quero dicir, as irmás, non recordo cantas eran, pero eran varias. Entón, iso, son mulleres que están en risco de exclusión, con dificultades económicas, con fillos, entón a promesa dunha vida mellor, pois... Perdón, Alba, non, é que se cortou un pouco. Bueno, ao mellor fun eu só o que notou a desaparición do todo. Non, que pode ser? eu deixei de escoitar, non? Eu notei tamén. Vale. Nada, continúa, perdón. Pois neso, a min pareceu moi interesante anotar que non era unha persoa especialmente forte, nin grande, nin valente. Entón, pois, o que nos queda é anotar que é especialmente cruel, non? Entón, basicamente para... esa vinculación co lobo sí que callou na sociedade. O sea, o de que era un lobisome, pois sí, analizárono os médicos, analizárono físicamente, fixéronlle análise psiquiátrica ou psicolóxica, pero sí que callou, o de lobisome sí que callou porque lle chamaban así, o lobisome de Esgos, o lobisome de Allariz. Entón, tamén esa maneira de matar que como a do lobo, non? Que é visto e non visto. Realmente é moi difícil que atopes alguén que che diga no, acabo de ver o lobo as ovellas ou matando as vacas. Sabes que foi o lobo, pero non atopaches ali. Entón, Sí, aquí hai unha componente de planificación, de non confronto directo, senón de buscar unha estrategia paralela para illar a víctima, non? Este tipo de cousas. E despois del empezan a sospeitar porque, bueno, porque vai vendendo a roupa das súas vítimas. Entón, ela ás veces sí que é certo que perde un pouco, o sea, como se movía dun lugar a outro, se vendes a roupa das túas vítimas nun lugar no que as túas vítimas non son coñecidas, pois non hai problema. O problema é cando o fillo dunha das vítimas, bueno, que lle vendes o cura, porque a máis era, polo que conta Rosillo no seu libro, era moi crente, moi devoto, estaba na igrexa, axudaban todo o que facía falta. Entón, el facíase ser querido. Esa clase de sociópata, bueno, pois que che vende a moto, utiliza os seus encantos de extroversión para ser querido. Pero hai un momento no que o cura o pillan cunha capa que non é súa, lle claramente dunha das vítimas, desa parroquia, ou hai unha especie de porque ademais o cura sí que é entrevistado, e isto sí que hai documentos históricos, para preguntarlle se era cómplice. Para preguntarlle se era cómplice dos asasinatos. E claro, o cura nin sabe, nin se dá conta, nin nada polo estilo. Que raro, non? Bueno, eu nos documentos históricos que recollen a entrevista do cura ante as autoridades, recollen, bueno, pois iso, que era, non sei, dá a entender que era especialmente inxenuo o señor.
sea, non É che curioso, sei, isto, pero... perdón, é unha reflexión que fago agora que escoito o relato, non? De novo, pero Roma Santa e tal, o tema do que distí, non é especialmente forte, non é especialmente tal, era embaucador, non? É curioso como coincide ao longo dos anos da historia este tipo de perfil, non? Masculino de embaucador, non? De Don Juan, se queremos dicirlo incluso mesmo, non? Exactamente. Que unha figura superestitada, non? Na literatura castelá e tal, non? Pero o demo feito persoa, o lobisome feito persoa, bla, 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 pero é super É certo curioso, que tamén non? pode estar a acontecer da maneira contraria, non? Que esteamos superpondo sobre o Roma Santa histórico os tropos da literatura de crime, non? E de detectives e Por suposto, de claro. asesinatos, non? É difícil saber onde comeza e acaba cada fenómeno. Claro, a ver, eu li un libro eso, ficcionalizado. De todas maneiras, eu penso que, por exemplo, no caso do cura pasa como das mulleres, o sea, eran xente a que foi camelando, de algunha maneira. Entón, o cura, Exacto. pois, era defensor del, foi o valedor del, porque, claro, Roma Santa aparece en Rebordechao, Roma Santa non era de Rebordechao, pero aparece en Rebordechao e o cura é o seu valedor, pois, bueno, pois por devoto, etc, etc. Entón, o primeiro que mata de todas maneiras é un alguacil de Castela, entón a raíz de dítase contra el unha sentencia de busca e captura, entón el empeza a escapar, non? E primeiro eso en Galicia, de feito bota un tempo, según recolle Rosillo, bota un tempo nun pobo que está completamente deshabitado antes de baixar a Rebordechao, pero despois dedícase a traballar na sega. O sea, chega un punto en que, ademais do de tendeiro, como xa empezan a cheirarlle que vende unto, que vende unto humano, que as mulleres non volven, que non se volve saber nada delas, que empeza a ser un pouco sospeitoso e empeza un pouco a cheirar mal, porque despois saben que vendeu a roupa das súas vítimas, pois ele empeza a traballar na sega. E na sega en Toledo é descuberto, porque claro, na sega en Toledo non está el de Galicia só. Entón avisan de quen é, a orde de busca e captura non é exclusiva de Galicia, por suposto, e atrapan en Toledo, mentras traballa de segador itinerante. Lévano preso a Allariz, onde é xulgado, e durante o xuizo, pois eso é cando se acusa o cura de Rebordechao de cómplice. Ata hai ben pouco, o que se pensou, en Allariz é onde lle fan os exames médicos correspondentes, e ata aí ben pouco que se pensaba é que morrera no cárcere de Celanova, non? Porque, aínda que sexa indultado, a garrote vil, pero atopouse documentación recente de que demostra que morreu en Ceuta de cancro de estómago. No cárcere de Ceuta, de cancro de estómago. Sí. Unha complicación derivada da licantropía, bastante común. Evidentemente, ¿no? Seguramente. Estás tomando unto de sabe Dios. Es que, claro. A vida. A ver, se te alimentas a base de roxoso, é normal que acabes con cancro de estómago. É que iso é así. Alba, remataches, queres engadir algo máis, perdón? Nada, agora vou aproveitar o momento spam, porque sí que, bueno, participei, fun convidada a participar nas xornadas da Fundación Vicente Risco no 2018 e hai que escribir un relato sobre Roma Santa. Creo que no meu caso era Roma Santa o Vagabundo, porque nos deran unhas charlas de, bueno, sobre diferentes aspectos de Roma Santa e dos crimes desde diferentes perspectivas. Unhas charlas foran Roma Santa e as mulleres, na nosa creo que era Roma Santa o Vagabundo. En calquera caso eu fixen o que me apeteceu no relato e o relato costura. Eu que a mellor son moi de xeración Z ou algo, ou moi ofendidito. Non é un pouco raro dedicar unhas jornadas a un asesino de verdade? En plan de... a xornada Roma Santa? Pois non sei, pero eu tiña tantas ganas de ver a Fundación Vicente Risco que iso, nunca... eu entendo a Vicente Risco, pero a Fundación, pero non é algo raro dedicar así como xornada Roma Santa, non? Houbo moitos estudos, eu creo que é algo que chamou moito. Despois hai unha película horrorosa que... Sí, é moi mala. Que non ten nada que ver. Sí, O sea, non ten nada que ver. Pero bueno, eu quería facer spam e dicir que escribín o texto Costura e Viña Cosida, que considero que é un dos mellores textos que escribín. E ademais o título é descritivo do contido, así que xa vos podes imaginar todas as cousas.
Pois que quede Roma Santa aí, bueno, o home lobo por excelencia galego. Como... Ya que o paso. Non, bueno, o paso exactamente non, porque vai un pouco enlazado, non? Obligado. Sí, claro. Que dicía aquí o mestre. Sí, como corolario... Sí, bueno, eso. Como corolario, o asunto de Roma Santa, pensaba comentar, aínda que en realidade, o sea, simplemente tirar de algúns fíos do que xa foi contando Alba, unha revisión que me parece interesante é a que fai a revisión do mito que fai Emma Pedreira no libro de Besta do seu sangue, que saiu hai poucos anos, hai 2 ou 3 anos, eu creo que sai. Onde aproveita a historia de Roma Santa, da que, como contou Alba, hai profusa documentación e ao mesmo tempo, pues, como é evidente, hai moitos ocos e cousas que non sabe moi ben como aconteceron ou cal foi a causalidade entre elas. Monta unha historia a Emma Pedreira que xoga a ser realista no sentido de que pasan case todos os eventos dos que falamos agora, case todos os asesinatos, os datos biográficos máis ou menos son correctos cos que se saben, pero vai perfilando esa posibilidade de que Roma Santa fose non só hermafrodita, nin tampouco especificamente unha muller, senón tamén se plantea a posibilidade de que fose un transexual. En xeral na novela hai unha indeterminación moi grande co asunto do xénero que se fomenta tamén a través dunha narración moi fragmentaria, que é unha cosa que lle gusta moito a Emma Pedreira, que emprega moitos outros dos seus libros, con voces que falan, moitas veces non fala directamente Roma Santa, sino que fala a outras persoas del, son capítulos moi curtos, onde hai unha linguaxe moi indeterminada, moi ambigua, tanto co tema do xénero como en xeral co tema do delito, co tema do crime. Penso que é interesante como reviravolta para o xénero, máis alá do que non ten por que ser máis ou menos históricamente correcto, penso que dá igual, quero dicir, ao final faz unha novela con ese personaxe para facer unha cousa, e a reviravolta é interesante a nivel do que falábamos antes cando definíamos o mito, porque conecta a idea da indeterminación que acarrea consigo a figura do Lomisobe coa idea de indeterminación de xénero, non? O que vivimos hoxe en día do xénero máis fluido, a teoría queer, o xénero que non se ten por que a xudicar claramente a home e muller. E emprega a idea da licantropía na historia de Roma Santa para falar de como a unha persoa que noutro momento histórico tivese esa crise de identidade tamén se asociaba ao mito do licántropo. Non era, de alguma maneira, a maneira en que a sociedade procesaba esa problemática da que falábamos antes, que falabades antes, cando falaba tamén Alba do artigo sobre a visión ecofeminista. Penso que explora un pouco esta mesma idea da que Emma Pedreira despois extrae toda unha obra de unha reflexión que penso que é interesante porque dá unha nova visión ao que para min é a cerna do mito do licántropo, non? Que precisamente a hibridación, o non ser nin A nin B exactamente. Eu creo que o leva un pouco máis alá e que desde a sociedade actual sí que o veríamos, pero a ver, eu, por exemplo, porque non son moi partidaria do hermafroditismo de Roma Santa, porque creo que nesa sociedade de 1800 que estamos falando, eu creo que o deixarían morrer, era o 7º fillo, que máis lles tiña. De feito, Rosillo xustifica un pouco do asasino e o carácter sociópata que ten porque Rosillo o que di no libro é que os maltrata o pai. O pai maltrata a toda a familia, sen ningún tipo de piedade. E a un irmán o irmán co que Roma Santa está máis próximo, está a piques de matalo cunha das palizas. Entón o irmán marcha da casa. Entón, nese momento Roma Santa pois ten unha especie de crise e xa o típico, xa mataba animais, xa mataba paxaros, que iso tamén sae en Ferrín cando quere presentar este tipo de personaxes. Pero eu aí creo que é unha visión máis moderna. Creo que outra vez é a perspectiva moderna, actual, feminista, que me parece estupenda, quero dicir, non teño tal, pero non o aplicaría a unha sociedade de 1800, porque sinceramente era o 7º fillo, deixarían o morrer pequeno, ou chamabanllo canicha, quero dicir, deixarían o morrer. De fame, do que fora... Bueno, creo que exageras un pouquiño o asunto, non sei, eu Claro, tampouco a xente deixaba morrer os nenos de gusto, non, ni moito menos, ni moitísimo. Ademais de que aparte de que me dá un pouco, o sea, aparte de que non me parece especialmente relevante se é correcto ou non biográficamente, que me parece máis interesante o uso de Roma Santa como mito que Roma Santa a persoa, que me dá máis ou menos igual. Sí, ademais de que precisamente para non aplicar parámetros de hoxe en día é moi probable que o que nós chamamos hermafroditismo hoxe non fose tan claramente identificado nunha sociedade como esa, non? Non habería un rexeitamento inicial por parte da familia.
Eu creo que sí, eu creo que o do hermafroditismo penso iso, que é unha perspectiva actual, o sea, penso iso. Pero bueno, paréceme, o sea, empregar o do lobo tamén para iso non paréceme. Imos entón, se vos parece, rematar co monográfico de Roma Santa, non? Que era o programa de hoxe. Voulle dar paso a Darío directamente, que sempre é un home que nos leva por outros derroteiros, unhas historias diferentes, supoño antagónicas a Roma Santa. Se alguén ten preguntas, que siga falando de Roma Santa, por suposto, que aquí non hai censura nin hai respostas. Mais aló, Darío, comenta algunha historia, non sei, de ti, de homes lobo ou de licantropía, o que queiras. Bueno, eu para abrazar o que é o meme, xa vou falar outra vez de Terry Pratchett. Xa sabedes que eu teño aquí a carta de Terry Pratchett, como en Yu-Gi-Oh, non? Cando sacan aí a carta tal. Pois acabas de desvelar mi carta trampa, non? Claro, eu quería falar de un personaxe que parece moi interesante no que son as novelas do Mundo Disco, sobre todo no que son nas novelas do que é a Garda da Cidade, que é unha rapaza que se chama Angua von Uberwald. É bastante interesante porque é como que ven dunha familia pois así bastante particular, non? Porque son ela e máis 3 hermanos. Bueno, Uberwald é como un país dentro do que é un mundo disco onde os seus habitantes pois son homes lobo, non? Se xa lo homes e tal. Sí. Entón, esta persona, pois ese personaxe ven dese país e tiña tres irmáns do que un é asasinada, non? Unha irmá que se chamaba Elsa e hai dous irmáns, o sea, é moi curioso porque destes, o sea, en total son catro nenos e hai dous deles que non poden cambiar de forma. Un está permanentemente convertido en lobo, non? E outra, pois, a súa irmá en muller, non? E logo estaría Wolfgang, que sería como o seu outro irmán, e ela, que poden cambiar, pois, a vontade, pois, a súa forma, non? Entre lobisome ou ser humano, non? Entón, unha das súas irmáns é asasinada polo seu irmán, non? Que logo, pois, di que foi un accidente, pero non é certo. E é un pouco como o yin e o yang, non? Porque o seu irmán como que disfruta matando, non? E ten unha ideoloxía, pues, obviamente, fascista, non? Ese de considerar inferior, non? Aos humanos inferiores, como que non teñen unha necesidade de... Considera que non son dignos de vivir, entón el disfruta matando, e ela que un pouco máis bondade, no sentido de que ela, pois, alístase no que é a Garda da Cidade, pois, para axudar un pouco a loitar contra o crime, non? Parece moi curioso esta persoa o feito de que ela, pois, comparte tamén xeitos cos lobisomes, non? Por exemplo, ten un sentido do olfato pois, moi desenvolvido, tamén está así, pois, é unha persoa bastante noble, non? No que nas novelas, no sentido de que sempre está, pois, axudando a xente a aceptarse, non? Non sei se o Rodicio lembrase, pero hai unha enana, pois como que non quere ser máis feminina porque, bueno, no mundo do disco os ananos pois son ou homes ou mulleres, pero non se sabe, non? Pois ela quere pois maquillarse e tal, e pois tes que aceptalo, tal, non pasa nada, podes facelo se queres, tal, e como que ela pois anima a xente, non? E de feito, ela posteriormente, bueno, non sei se estou destripando o libro, pero bueno, logo posteriormente está ben. Logo, posteriormente, pois ten unha relación, non? Con un dos personaxes principais que ela leva como un segredo, non? O tema de que ela é así lobisome, non? Entón, eso, parece bastante curioso o personaxe porque se ve como unha típica, está nos libros como unha persoa atractiva, non? Loira e tal, e logo resulta pois ser unha bestia, non? Que pode ser transformar pois a vontade e de feito é como un segredo que ten ela que comparte ca xente pois cercana, non? Digamos, neste caso. Sí, bueno, por comentar, penso que o dos lobisomes en Terry Pratchett. Como sempre en Terry Pratchett todo é unha excusa para falar de outras cousas, non? Sí, totalmente. Que conste que creo que en concreto o dos lobisomes creo que lle sai un pouco mal sen querer. Non mal, pero que como que lle sai o tiro pola culata que se di, non?
porque evidentemente Uberwald é unha metáfora de Alemania e os homes lobos son unha metáfora dos nazis, o sea, moi literal. Claro, e entón, de feito, chamase Uberwald, que como que eufónicamente remite a aquel Deutschland Uberales, non? Sí, efectivamente. Pero como que sabe un pouco mal porque, joder, a gracia de desmontar o nazismo é que a raza aria é igual que calquera outra raza, é unha gilipollez, mentres que os lobisomes no mundo de Terry Pratchett é unha raza de xente chetadísima con poderes máis fortes prácticamente que ninguna outra persoa. Entón, claro, como que a súa superioridade está como un pouco máis xustificada que a dos nazis, sabes? Non sei. Sí. E logo de lobisomes, aparte desta personaxe que parece moi interesante, quería falar de Buffy a Cazavampiros, que é unha serie que consumimos moitos na nosa adolescencia. Non sei se vos consumiches algunha vez esta serie ou viches algún capítulo, pero creo que era unha serie, para ser unha serie adolescente, tiña cousas bastante interesantes. Non sei se vos compartís esta opinión. Eu que non a teño nada fresca, verdade. Lembro que me gustara moito no seu momento, iso cando era Buffy Cazavampiros é unha serie absolutamente adiantada a todo e todos. Xa está, só digo iso. Era unha serie adolescente, pero unha serie adolescente máis madura que as series adolescentes daquela época. Pero que é super... De verdade que non. O sea, quero decir, non o digo de broma. Se a vedes, veredes como unha serie ultra adiantada en temáticas, en guión, sobre todo. En todo, de verdade. O que pasa é que segue habendo esa presencia de serie adolescente co cal infumable, non? Pero que va, para nada. Bueno, comento isto porque un dos personaxes de Buffy Cazavampiros, Daniel Osborn, ou Sid, creo que era, ou Oz, non? Chamase que na serie, que ademais era guitarrista, non? Dun grupo, sí, non? Era un rockeriño, sí. Estaba con Willow, non? Era o mozo de Willow. El, pois, despois, ao longo da serie, pois, desvélase como un lobisome, non? Entón é como que un día transfórmase, confesa que é o seu segredo e tal, e despois chega un punto en que pode controlalo, pero se ten emocións moi fortes, pois transfórmase, non? E iso, parece moi curioso este feito de incluir a un home lobo, que todos sabemos que, bueno, que tamén en Buffy hai unha especie de... Non sei se Ricio se lembra, o sea, se Ricio lembrase do que é a serie, pero sí que hai partes da serie que lembran un pouco a Terry Pratchett, porque é como unha especie de subversión tamén do que é o xénero, non? De terror. ¿no? Sí, pode ser. Por exemplo, a curiosidade esta de que en Halloween, que teóricamente é a noite máis terrífica do ano, ninguén fai nada, sabes? O sea, ninguén mata nada, os vampiros non saen pola noite a cazar e cousas así, porque como o seu día de vacacións, non? Sí. Non sei. Sí, creo que xa falamos de algunha... Porque, por exemplo, penso que en Magos e Bruxas non falamos de embruxadas. Sí. Penso que conectaría aquí. En xeral, nos anos 90, as series norteamericanas fixeron unha especie de pastiches pop de mitoloxías europeas que son pavelos, Efectivamente. Pero con moitísimo éxito. Sí, sí. É dicir, o sea, fora do que nos entendemos, non? Ou culturalmente entendemos como pouco acertado ou pouco agradable. Pero Embruxadas, Ángel, Buffy tiveron un éxito brutal entre a audiencia, non? O mellor non tanto como Buffy, non? Pero Buffy é unha serie adolescente, iso hai que saber, pero non é unha serie mala. O sea, de feito, Joss Whedon ten feito series, vamos, boísimas. Que aquí tampouco vamos de verdade que aquí non vou isto non monográfico sobre Buffy Cazavampiros, pero Dios me libre de que alguén me diga que Buffy é unha serie mala, o sea, está máis ou menos, claro. Non para nada, o sea, que non, para nada. O sea, parece unha serie super interesante. Como non é Buffy cuestión, non sei, Pablo, se queres ti xa comentar algunha historia de afondar así no pozo no que nos atopamos. Unha última cousa, 5 minutos. Que hai na música tamén hai lobisomes, o sea, a canción está de Werewolf in London, e aquí no que na música galega fai pouco Berta Franklin sacou unha canción que se chamaba Lobisome, tamén fala un pouco pois dos lobisomes, non? Que parece bastante interesante. E xa está. Moi ben. Pois xa temos comentado de Darío, perdón, Pablo, dei aí paso, pero evidentemente pois ainda tiña que
a música Ujú. soar. Si, eu vou traer así algúns exemplos un pouco límite de lobisomes. Por unha banda, vou traer o Lubicán ou Lobicán, que aparece en Ángel Fole, no Conto dos Lobos, que pois, un dos máis coñecidos. É moi interesante porque o que el fala sobre todo dun híbrido entre lobo e can, non? Que ao final é o que é un lobicán, mais confírelle características sobrenaturais, por exemplo, que lles medra o corazón cando cazan, como os lobos. Conta a historia de como o señor cura de Peites descobre que o seu can, o can que ten na súa casa, é realmente un lubicán que ás noites pois, guía os lobos a territorio humano para cazaren. É moi interesante isto en relación ao que comentaba Rodicio antes da relación entre lobos e cans como unha relación de dentro fora e da ameaza de que ese animal que temos tan próximo a nós, como é o can, poida traizoarnos, non? Pareceume moi potente esta idea de construir un conto de lobisome centrado na figura do can traidor, non? Neste can que decide volver ás súas orixes e traizoar ao amo. E hai un momento moi potente tamén que é que o can aprende a correr o peche da porta, que é como moi guai, non? Ese momento de É usar que a súa exacto, intelixencia moi moi. canina para volver ao selvaxe, digamos. Iso por unha banda, que tamén pensaba en relación a Fole, que, joder, os contos de Lobo de Fole en xeral, que ten un montón, son dos contos que máis me gusta ler, en xeral, son contos os que volvo constantemente, mais sí que desde unha sensibilidade máis actual, mínimamente antiespecista, digamos, cústame un pouco aturar esta propaganda antilobo, non? De que falábamos antes. Porque todos os lugares comuns sobre o perigo do lobo, as manobras que fai o lobo para cazar humanos, ou mesmo para cazar nenos, todo está compilado en Fole, non? É como unha especie de enciclopedia dos improperios contra os lobos. Entón, penso que iso avellentou un pouco mal de Fole, ainda que ao cabo é un produto de época. E por outra banda, quería falar dun contiño que ten Boris Vian, que se chama Le Loup-Garou, que é basicamente o lobisome, en que postula un lobo, que é ademais un lobo moi civilizado, que se chama Denis, e vive nunha cova que ten unha biblioteca de clásicos franceses, pois é mordido por un mago, o lobo, e convértese en humano, non? E cando se converte en humano, que vai xa á cidade e fai todo tipo de actuacións vandálicas, non? Vai moi nesa traxectoria de tomar un conto popular e darlle a volta, convertelo, pois, por exemplo, o caso de Carapuchiña Vermella que derrota ao home lobo, non? Que penso que Teresa Moure un libro sobre a cuestión. Pero nada, está moi ben, porque Boris Vian é increíble sempre neste contiño tamén. E por último, un poquinho nesta liña de darlle a volta aos contos populares, está o caso de Fables, de Bill Willingham, que logo fixeron unha adaptación que se chamou The Wolf Among Us ao videoxogo. Non sei se a coñecedes ou se vos soa. Sí, sí. Fora moi popular no seu momento. Tedela presente? Sí, Sí, Telltale sí, Games e tal, sí. Sí. Pois, bueno, basicamente a idea é que as personaxes, as criaturas mitolóxicas dos contos populares, en particular dos contos populares reificados pola folclorística alemá e os irmáns Grimm, todo isto, pois existen, mais existen camuflados nas grandes cidades norteamericanas e viven como minorías marxinadas, basicamente, non? O paralelismo coa poboación asiática, coa guetización das persoas racializadas é moi claro. É unha destas personaxes que é protagonista no videoxogo, mais que tamén protagoniza varias das historias do cómic original, é Big Bad Wolf, en galego o lobo malo, bueno, máis coñecido como o lobo feroz polo castelano, non? É moi interesante isto porque o que fai é tomar a idea do home lobo e aplicala a un mundo da ficción sobre detectives, non? O lobo malo reconverteuse laboralmente nesta cidade escura, corrupta, económicamente pois, moi danada, non? Nun detective que traballa para todos os personaxes dos contos populares.
en gran medida as tramas protagonizadas por esta personaxe tratan precisamente da contención da violencia, da contención dos impulsos desta masculinidade perigosa e volátil. E penso que un dos contos sobre a figura do home lobo que deixa máis clara esta cuestión, que por outra banda é fundamental na historia do lobisome, mas que aquí iso ten un papel principal, está moi ben tratado, penso eu. Sempre é un intentar, o sea, porque por outra banda, se esta personaxe cede aos seus impulsos, ao transformarse en lobo, faise público que é un ser sobrenatural, non? Entón tamén hai unha componente de ocultación pública para evitar a marxinación ou mesmo o encarceramento, porque mandan a guetos a estas criaturas sobrenaturais, non? En fin, está interesante. E o que dice esta recreación que é literaria, perdón, o de Fables. É un cómic, bueno, unha serie de cómics de DC. Vale. É que me recordou moito a idea de Green, non? Da serie de televisión americana que, bueno, traballa sobre isto, non Six tempadas, creo que acabou coa sexta, que realmente o que colle que todos os personaxes dos irmáns Green, bueno, máis tamén, pero fáganos como estar reales, non? Ou que aparecen no mundo, ou non sei, non quero facer demasiado spoilers da serie, pero vaya, a coña é que iso, é que os contos dos irmáns Green son reais, son personaxes que viven connosco, os falsos noves da sociedade, non? Todos, os homes lobo, a caperuciña, bueno, a caperuciña verbeña, todo isto, están aí. Hai outra, de feito, estou pensando en que tamén aparece un lobisomes que é Once Upon a Time, que é un pouco a mesma idea que Green. Sí, a verdade é que non sei se estaba falando de Green e creo que está realmente pensando a vez en Érase unha vez. Pode ser, porque eu Green non a coñezo, pero Once Upon a Time sí que claro, pero estaba pensando en esa, en Érase unha vez, pero realmente que Green é verdade que vai sí, é similar todo un pouco así. O que pasa é que creo que Green é máis misterio thriller, e a outra é máis drama para todos os públicos ou serie típica, non sei explicar. Había película esta dos irmãos Green que actuaban como especie de compensas no seu tempo histórico, que era unha tolada de película tamén. Que guai. Este tropo, mira, está pensando ahora que é un tropo, este tropo de que as figuras máxicas chegan ata os nosos tempos, pero viven como nunha especie de dimensión agochada, está incluso no Señor dos Anéis, onde neste prólogo no primeiro prólogo que hai no Hobbit, din que os hobbits son a xente pequena que ainda vive onde nós, pero que teñen esta maxia suficiente como para agocharse constantemente dos humanos, que é un nexo co presente que me parece moi divertido que hai no Señor dos Anéis. Isto é unha idea realmente do romanticismo alemán, non? É o que adoita chamarse a morte das fadas, a idea de que a modernización, a industria matou todos os seres sobrenaturais que existían realmente, mas que extinguíronse porque non podían vivir que fan tamén Piratas do Caribe, non? Como comentaba en Piratas do Caribe fono todo maravillosamente ata a terceira. Pero aquí a ver, aquí non é tan fino como do romanticismo alemán, pero que se di é que a luz eléctrica foi o que acabou coa Santa Compaña, non? Totalmente. Sí. Totalmente. Isto da morte das fadas, de feito, atopámoslo moitísimo en escritores galegos polo peso do romanticismo na nosa tradición, non? Está en Risco, fala do tema, está Méndez Zarrín, penso que tamén Valle Inclán o tratara no seu momento, un lugar moi... Igual a Santa Compaña voltou co son co nova factura da luz, digo. Eu sempre teño esperanzas, a min non me importaría nada. Quero dicir, todo o que sexa mitoloxía pareceme ben, pero sí, que a nova factura da luz, sí, eu creo que deben volver. Creo que é unha chamada xa feita para que volvan. Enlazando un pouco co que comentaba Pablo, quería simplemente mencionar un caso onde tamén se fai unha especie de revisión da figura do lobo feroz ou lobo malo da carapuchiña vermella revirándoa, que é un conto pequeno que ten Ángela Carter nun volume que está traducido ao galego por María Reimond, que se chama A Cámara do Sangue. O conto chamase Lobisalgo, e aí Lobisalgo chamase. E é unha revisión do mito deso da carapuchiña onde o lobo e a aboa son a mesma persoa, como que a aboa era en realidade o lobo co que se enfrentaba a carapuchiña porque era unha lobisdona ou lobismuller. E penso que é unha visión interesante
porque explica un dos elementos que existe no conto tradicional e que tampouco teñen moita explicación per se, non? Que é por que a boa vive soa no medio do monte. E claro, neste conto é porque é unha especie de bruxa que pode transformarse en animais, pero se transforma en lobo porque pues, está enferma, ten como unha febre, e a carapuchiña mata sen querer, e ao final acaba ocupando a súa casa como bruxa, e sigue vivindo ela sola no medio do monte, sabes? Unha cousa así... Penso que é unha revisión divertida da figura do lobisoma a través da maxia das bruxas, non? Unha especie de revisión. Interesante. Gústame do lobisome, non? A súa constancia na historia. Eu iba a falar, non? A ver, tiña un par de ideas por aquí, pero por un lado, a min sempre me sorprende un pouco o tema do lobisome, sobre todo na ficción moderna, como combatemos ou como dividimos esa maldición incontrolable, non? Na que pois cando é home lobo parece que un pouco unha maldición dende logo de ser mordido na primeira lúa chea converteste en lobo e non podes controlar os teus actos e acabas matando seres queridos ou descoñecidos ou da igual, non? Isto depende da ficción que vexades, pois da igual. Pero tamén está como na búsqueda dun poder superior, non? De utilizar os homes lobo como armas, non? Xa que por que non ser como isto pasa moito no vampirismo tamén, non? É que a mí o vampirismo, sobre todo no tema de ficción cinematográfica, creo que ao longo dos anos as ficcións unironse moito e logo, xa, por suposto, veremos exemplos, temos exemplos bestiais de vampirismo e homes lobo na mesma película, non? Como é Underworld e tal, porque se xuntan, porque cadran moi ben, creo. E ademais isto non o dixemos ao principio, pero eu creo que xunto cos dragós paréceme que homes lobo e vampiros deben ser como as tres bestias míticas máis, digo bestias entre comillas, non? Pero entre aspas, pero creo que das máis coñecidas, non? Non sei se estás de acordo, pero eu creo que son o triángulo máis coñecido da historia así de cousas mitolóxicas ou cousas de que todo o mundo máis ou menos coñece, non? O vampirismo, home lobo e os dragós, así tal. E total, a min gustaba moito a idea de utilizalos como armas biolóxicas, que é algo que se dá moito no cine, de que xa que temos un bicho que non coñecemos nin sabemos como funciona, por que non utilizalo como arma, non? Xa que estamos aquí. E fixome moita graza como en Parque Jurásico, por exemplo, utilizaban os velociraptors nas novas películas, non? Na triloxía nova, a idea de utilizar os velociraptors como armas, que me parece a peor idea da historia, en plan de, ok, de acordo, pues sí, perfecto. Pero su cabeza era espectacular. Sí, é un tema absolutamente lamentable. Pero o tema dos homes lobos sí que algo recurrente, ¿no? Na ficción de temos homes lobo porque non utilizalos como armas, e iso é algo que se leva moitísimo en Underworld, ¿no? Esta mítica franquía, esa non película, volveuse unha franquía brutal de películas, non? De historias, pero mellor antes de Underworld quero darlle mesmo a palabra a Alba para que nos fale de Van Helsing, que foi bueno, é unha peli lamentable, é unha peli terrible, pero que a Alba gustalle, o sea, a Alba gustalle, eu non vou dicir aquí nada, pero a peli é un bodrio. A peli é un... Vou dicir a miña opinión primeiro, douche paso, isto é o meu truco. O meu truco é este. A peli é un horror que fala, bueno, mete todo, creo que estaba Dr. Jekyll aquí. Estaba Dr. Jekyll, non? É a hostia. Non, o Dr. Jekyll non está, debe estar na Liga dos Homes Extraordinarios, entón. É terrible esta película, é terrible, pero da igual, non pasa nada. Aceptamos, como se di, polvo como animal de compañía, e vai falar algo un pouquiño de Hugh Jackman, que polo que vale esta película, porque está Hugh Jackman, e Hugh Jackman é un tipo guapo, é un tipo queridísimo, é un tipo o que nós temos un respeto, o que non lle temos a Will Smith, temos a Hugh Jackman, creo. Hugh Jackman en Scrubs é un protagonista de Scrubs que odia a Hugh Jackman. Sempre pregúntase por que odia a Hugh Jackman. O sea, non saben por qué. Pues mira, o sea, que o temos. No, bueno, a ver, a película a Van Helsing merece ser vista porque aparece Hugh Jackman nos seus anos mozos e en taparrabos cara ao final. Eso está moi estudiado, entón está moi ben. Como se fose Tarzán. E aparte é un lobisome estupendo. Aí sí que hai lobisomes. Os lobisomes son o protagonista, Van Helsing, que acaba convertido en lobisome, e o irmán da prota, de Anna. Que os irmáns teñen como misión acabar co Conde Drácula, como misión de vida, estás extinguindo a súa linaxe, de feito ela é a última, e vai Van Helsing a axudarlle para reencontrarse tamén co seu pasado, non?
No seu pasado parece ser que tamén xa perseguiu o conde Drácula e descobren que eso, aí é onde se instaura a guerra de lobisomes e vampiros. Podo falar moi pouco porque estou baixo a ameaza de Carlos, que non me deixaba falar máis de 2 minutos. No, que a ver, eu permito, sabes que permito falar de todo, sempre permitirei. O que pasa é que esta película A ver, a Alba gustalle todo o que non lle gusta a ninguén. E iso aplica para películas, para libros e para homes. Eu son fan de Steven Seagal, pero entendo que non vou vos traer Steven Seagal demasiado, non? Ao Baleiro, porque non sei. No, a mí sí que me... seguramente porque o asocio, pásame como con Piratas, asocio épocas da miña vida extraordinariamente, pois, bueno, extraordinariamente non, pero sí moi felices. Van Helsing é Van Helsing e un Rei Arturo, que foron 2 películas que non é... Bueno, Rei Arturo... Hostia. Vale, podemos falar de Van Helsing. Pero iso... Pois aí é onde se instaura a guerra de vampiro licántropo, que despois desenvolves en Underworld, que ademais está a prota que fai de Anna, curiosamente. Kate Beckinsale, pois é a prota despois de Underworld. E a min, bueno, a min gustoume. Claro, entón eu simplemente dar 4 pinceladas, non, para non perder aquí demasiado tempo. O tema do licantropía no cine, en xeral, no cinema, non? A verdade é que é un tema super tratado. Igual que eu creo que nos videoxogos é un tema moi tratado transversalmente ou moi en paralelo aos xogos, non? Cústame atopar videoxogos protagonizados por licántropos e, dende logo, cústame atopar xogos vos protagonizados por licántropos, máis algo do que comentaba Pablo. No cine sí que houve moitísimas películas sobre o home lobo, non? Ou sobre os lobisomes. A primeira é bellísima. A primeira foi Werewolf of London, que é do ano 1935. Que, joder, xa choveu, casi hai... Hostia, a escena de transformación é increíble. Sí, é brutal. Falamos dunha película de casi hai 100 anos, o sea, ten 80 e pico anos, non? Ten case 90 anos, tal, pero un século case dende aquela, que non hai que confundir, por certo, coa película do ano 81, que é diferente, non ten nada que ver. Pero vaya, é pura historia do cine, non? Aparte, eu creo que no cine a historia dos monstruos, en xeral, creo que é brutal e inseparable do cine, non? Falo da momia, falo do vampiro, falo de Frankenstein e falo, por suposto, do home lobo, non? Os clásicos monsters que a mí me gusta falar deles. E logo cos anos foron chegando 1000 historias, dende The Howling, non? Que se chama, había unha que se chama I Was a Teenage Werewolf, non? Traducida, supoño, como fun un home lobo adolescente, aullidos Teen Wolf, non? A famosa película que falaba Darío ao principio, non? No principio con Michael J. Fox do ano 85, que se di pronto. Esta peli tivo unha serie de debuxos animados que é bestial, pero tamén tivo unha serie hai pouco, ou máis ou menos pouco, real, que intentei vela hai 2 semanas, empezando que tiñamos claro o tema, e dixen, vou ver isto que parece que a xente fala moi ben, e non vai ser o segundo episodio porque dixen, non, grazas, dixen, non máis, non podo, e que debuxos animados está moi guai, Sí, a de debuxos é un clásico atemporal da nosa época, pero de Teen Wolf é que hai algo. Isto vou non plantexarse como pregunta. Hai unha extraña cousa co home lobo que volvela unha figura super edgy nos últimos 25, 30 anos, non? Mais ou menos, que se volveu unha cousa super edgy. Creo que Crepúsculo algo tivo que ver tamén en todo isto, non? Na súa forma de ver o home lobo, inda que tamén tratou así os vampiros e bla bla bla, pero creo que o vampiro era moito máis edgy sempre, un pouco máis sexualmente falando, unha figura moito máis sexual e moito máis erótica que o home lobo. Pero brutalmente o home lobo en Teen Wolf é puro edgy, é como unha palla continua, non? De o home lobo. Non sei explicarlo mellor, sinto que non teño palabras para definir esta historia. Pero vaya, o que resumir é que no cine foi representado de mil maneiras e unha era esta, por exemplo, Underworld, non? Que falaba desta guerra de licántropos versus vampiros, onde a verdade creo que os vampiros son representados, o sea, como moitísimo mellores e moitísimo máis intelixentes, e non entendo como os putos homes lobos siguen vivos porque sempre perden todas, en plan de son moitísimo mellores, pero vaya, que están aí contra eles. E eu de recomendar recomendo unha que se chama Lobo, de Jack Nicholson. Entendo que en inglés era
Wolf, pero vou no buscar por si acaso, pero creo que era Lobo, vou no buscar incluso que me estaba escuitando, pero vou no buscar Lobo Jack Nicholson. É unha peli onde Jack Nicholson é mordido por un lobo ao principio da película, e el vai se transformando nun home lobo, pero dun xeito bastante pausado, é bastante tranquilo, é bastante máis drama que unha película de acción ou calquera deste estilo. Unha película de amor mesmo, inclusive, porque el bastante da película acaba, el está casado, pero acaba namorando dunha muller máis moza, non? Eu creo que era a filla do seu xefe, el era editor de literatura, por se vos, ou dun periódico, se vos interesa, estou dubidando, pero por aí va. E ao final a maldición, aquí vese como unha maldición, porque el acaba convertido en lobo. En plan, non é un home lobo, el acaba convertido nun lobo o 100% do tempo, xa non é só coa lúa chea, non? Ou co famosa, falamos pouco das debilidades das cousas das lendas populares, non da prata para combatir o home lobo, das balas e todo isto, pero sí que lle afectaba nesta película, recollen todo ese esquema popular, pero el acaba sendo un home lobo porque como que se identifica coa figura do lobo e non sei que tal, e pareceume sempre como bastante bonito ese final, non? De que el se vai facendo lobo, e mesmo a peli no final, isto é un spoiler brutal, non? Pero como que a muller que estaba enamorada del, esta filla do xefe e tal, como que se volve loba ou adquire sen ser mordida, non? Como que unha muller, unha persoa con suficiente sentimento tamén podería acabar sendo un lobo, non? A unha loba, no sentido estricto, e pareceume sempre moi interesante, non? De levarse, eu creo que un pouco de deixarse levar, non? Polo espírito do lobo ou da licantropía, e que queda aí. Está guai, está guai, ademais me parece que tal como explicaches, queda moi clara a idea de por que pelis como Van Helsing, Underworld e Crepúsculo normalmente son malas, é porque empregan, o sea, todo se pode facer ben ou todo se pode facer mal, isto claro, non todos os tropos se poden empregar de calquera maneira que queres, se pode fechar, pero o problema que ten o tropo este do home lobo como unha especie de facción unificada que loita contra outra facción unificada de xente flipada con megapoderes, é que lle quita toda a carga dramática interesante que ten o home lobo, que é o rollo este de non querer transformarse, de non querer asumir o poder que tes, a loitra entre ser e non ser, que é esencialmente unha odisea persoal dunha persoa, e non ten sentido como grupo de que queremos derrocar ao papa vampiro, sabes? É que non ten sentido, e por eso normalmente non funciona. E por exemplo, o caso que falábamos antes de Mundo Disco, funciona ben o caso de Angua como drama persoal dela, pero en canto se convirte en os nazis lobos do país, pues perde moita graza, sabes? Non ten... Sí, os nazis e os homes lobo están moi trillados xa. Claro, e por exemplo en Crepúsculo, claro, os homes lobo aparecen simplemente como unha especie de antagonistas random do vampiro que se emprega, pues, polo que comentaba antes, Carlos, porque todo o mundo sabe que é o home lobo e así non teño que explicar moito de que vai isto. Claro. Eu creo que non falamos ase moito, non, disto, o sea, se falamos de cousas moi concretas e mellor non tanto do xeral, pero é certo, non, as ideas do home lobo como home besta, eu creo que hai miles de culturas, non, que estableceron ao longo do mundo. Eu creo que o tema de Black Panther en Marvel, non, que herda de culturas africanas, non, a transformación do home ou a similitude, non, de home en bestas ou parecidos antropomorfos e tal. Eu creo que si falamos no sentido de que se achegaban ao sea, a figura máis depredadora que tiñan ou máis coñecida, pero creo que é algo básico, non? Falamos de licantropía, pero creo que en xeral é aplicado a calquera transformación de home en besta, non? Ou similar. No, é que a mí me parece que hai un punto distinto, porque ese tipo, as culturas africanas entenden a transformación como un empoderamento. Exacto, non, por suposto, non? Logo no fondo seguinte hai un seguinte paso, non? Pero creo que pode haber unha base en común sin máis. E, por exemplo, gústame as series, non? E ao principio o xe mellor xa non nos dá tempo a afundar demasiado, pero falamos dos animes e falamos de Dragon Ball, a capacidade de Goku transformarse como tiene un rabo, non? O tema de Saiyan transformarse cando vían a lúa chea en mono xigante que aumentaban o seu poder por 10. Isto é a cifra real, por 10 de tal, se é licantropía ou non, ou estaba baseado ou tal. Pero é que ademais a min sempre me flipou o tema en One Piece
de que hai unha fruta que se chama as frutas do día, bueno, sabemos todos as frutas do demo e tal, pero hai unha en concreto que son as Zoan, que son as que se fan ser un animal, non? O sea, hai un momento en que pode ser ese animal completamente ou entre medias unha especie de criatura entre medias, entre home e entre animal. E sempre o bien como algo moi home lobo, non? Como moi licántropo, incluso as figuras que adopta moitas veces son unha especie de lobisomes, pero lobis dragón ou non sei se me explico, non me estou explicando ben, pero que quedan aí entre medias de claramente inspirado polo relato de lobisome, de como sería un lobisome, que ademais moitas veces aparecen xa non son de 4 patas, non é un home convertido en lobo, é unha cousa, sobre todo na ficción moderna, é un monstro de 2 metros, tochísimo, que anda a 2 patas ou a 4 según lle veña ben, que é unha máquina de matar. Eso para nós é a ficción moderna do home lobo pasa por aí. Eu non estou moi... Non me acaba de convencer, recoñezo. Pareceme super edgy, pareceme super... Non sei, super carniceira, e non me gusta tanto que se identifique tanto o lobo, e aí entramos no discurso mellor que dicía que sacou Pablo varias cousas, non? Do antilobo, neste sentido. Sí, eu penso que hai unha tendencia en xeral a aumentar o sobrenatural, non? O sea, a nivel das criaturas, sobre todo. Como que antes eran criaturas que un imaginaba, que quería entrever na escuridade, mas agora que evidentemente temos moito máis acceso a representacións visuais bastante cribles de todo tipo de criaturas, é natural que tendamos a exaxeralas cada vez máis na procura de sorprender, non? O que ti comentabas, que hoxe o lobisome cada día mide máis, non? Sí, que, joder... Penso en concreto na película de Harry Potter, non? Que eu lembro cando a vi por primeira vez que me resultou moi chocante porque non encaixaba co que eu consideraba un lobisome, non? Ao cabo, un lobisome é un lobo. Sí, é que... Durante unha noite é un lobo, non? Exacto. Non é unha cousa que camiña a 2 patas, que está así como espeluxado, non, é un lobo. Iso di Rodicio, perdón. A ti me gracia o de Dragon Ball, porque no fondo quixere o mesmo que o de Van Helsing, quero dicir, é un pastiche pop de movidas que se lle ocorreu e está mesturando a lenda do lobisome con Viaxe Oeste, con querer pintar monos gigantes. Loco, sí. Claro, sí, é super tolo, además de Son Goku, poñémolo de exemplo, porque unha tolemia evidentemente de factores, pero a mí creo que a todo o mundo, non? Que eu pense 3 segundos, non? Dis, joder, a lúa tipo converténdose en bicho incontrolable, non? E tal cheira, non? A licantropía, pero vaya, era un exemplo máis dos que temos por aquí. E non sei, se queredes engadir algunha historia máis ou así, ou imos pechando por aquí o cuartucho que temos aquí aberto. Eu só dicir unha cousa, Charlie, é que de Homes Lobo está o Diablo 2, que podes sí. Se escolles o druida, podes convertirte en lobisome. Recoñezo que sí. No, parece un detalle. É que sempre Diablo 2. Diablo 2. Diablo 2 sempre. Diablo 3 non... Bueno, ya veremos cando... E nada, eu ademais de, bueno, creo que xa se falou de Crepúsculo, que tamén en realidade non son vampiros, porque non beben sangue humana ou intentan non facelo, e despois está o contraposto que supostamente é un espírito animal que xorde para contrarrestalos por equilibrio natural, bueno, que se materializa en forma de lobos que ademais viven de maneira permanente. Bueno, que permanente non, pero que son moi lonxevos. Eu sí que recordo unha tetraloxía que son Os lobos de Mercy Falls de Maggie Stiefvater, que aí sí que son os protagonistas basicamente convértense en lobos e teñen comportamento de lobos e, bueno, a tetraloxía iniciase co relato dunha rapaza. É moi drama romántico juvenil. Ten moitos ingredientes, pero desde o meu punto de vista é mellor que a Crepúsculo. A min gustoume. A mí é que Crepúsculo recoñezo que eu antes das pelis e todo isto acórdome de ler os libros porque teña unha especie de moza, non sei se calificarla como moza aínda,
Pero Elía e tal, a mí non me gustaron nada. No. E están moi mal traducidos, o sea, Non hai sei unha... cal era o problema. Eu recoñezo que a moita xente lle gustaban daquelas, que non sei que bla bla bla. A mí me parecían uns libros realmente malos. Non é por mal, non é que aquí veña de elitismo, porque eu sabedes que son todo o contrario. Amo o reggaetón, amo a cultura popular, amo todo. Pero Charlie, unha pero cousa, son malos. non sei se sabes que, bueno, Crepúsculo foi o xerme de, creo que foi o xerme de 50 sombras de Grey, se non me... Pois Podería seus- denunciar, Sí, seguramente, claro. Stefan Meyer podería denunciar nese caso. Non quixo facelo, pero sí que tiña para denunciar e Ajá. para sair ben parada coa denuncia. Pero bueno, Crepúsculo, a ver, é que ten unha illa, creo que na costa este de Brasil, non? Que a parte de Brasil que non ten costa. O sea, é unha cousa super No, loca. a mí parecerme super malo, de verdade, literaria Sí. e todo. Eu vi logo as pelis e parecerme, sendo as pelis malas, o tema dos personaxes, a Bella e Edward Cullen e A tal. ver, para min é drama romántico infanto-xuvenil, non? Xuvenil, sobre todo. Sí, Pero, nin sabes, el sequera... chico le gusta a chica e logo hai outro por el... Bueno, ese tipo de cousas. Pero, Sí, por exemplo, totalmente. en Maggie Stiefvater sí que está ben feito. A min gustou o tratamento do lobo porque iso, transformanse en lobos, viven en manada, non é compatible a vida humana ca de lobo, xéralles conflicto, a algún suponlles a morte, é outra cousa. É outra cousa. E a min é unha tetraloxía que me gustou moito. Deixeina e nunca máis me devolveron, pero é unha tetraloxía que me Pois gustou moito. anotamos démolo. E a esa persoa que nos escoita e que te ve os libros, tamén que os coite. Eu, o último apunte, derradeiro apunte pola miña parte, dende logo, é o tema de, bueno, falamos de lobos, homes lobo na ciencia ficción, porque os homes lobo están relacionados sempre un pouco coa fantasía e coa ficción en sí, non? Mais eu creo que si houve homes lobos de verdade, e aquí mellor podíamos falar, por suposto, de Rómulo Remo e de certas lendas, pero vos falar dun de verdade, simplemente deixo aquí o nome para que se queredes buscades información, eu simplemente dicirvos que existe, que foi Marcos Rodríguez Pantoja, non sei se vos soa nome, pero foi este rapaz, exactamente, abandonado no monte, non, con 7 anos máis ou menos, tivo unha vida absolutamente dramática, e podes por aí, pero vaya, que foi abandonado despois de ser mercado, literalmente, non? Ou ser adoptado por un tipo que lle metía palizas e tal. Bueno, acabou no monte con 7 anos, estivo 12 só, vivindo con lobos en Sierra Morena, entre os 7 e os 19 anos, 12 anos, non? E foi o típico Mowgli, non? Real, é un tipo bastante estudiado por científicos, por lingüistas e tal, polo... Bueno, porque é interesante, non? A nivel real o que el viviu e todo isto, non? De como se compartiu, como conviviu cos animais. E a día de hoxe vive en Galicia, que non sei se o sabedes, non? Pero vive... En Ourense. Exactamente. Na Galicia non é. Ourense non é, non? Non creo que era en Rante, non? En Salcibrao das Viñas, tiña notado por aquí eu, pero... Sí, non monta aí entre... Por aí, porque lle ofreceron casa, isto foi porque alguén viu o relato de que ele estaba por aí como un pouco perdido no mundo e alguén lle dixo, ven pa aquí, podes vivir aquí un pouco na túa movida, non? Sei que a voz de Galicia fixo varias entrevistas e tal, e todas parecenme super interesantes, de verdade, parecenme super interesante ver unha persoa que realmente chegou a ser máis animal, por así decirlo, que persoa, e que chegou a comunicarse con estes seres, non? Do bosque e todo isto, e os ruidos que fai ele, hai moitísimos vídeos, o que di Rodiz, hai unha película e tal, normaliña. Creo que, bueno, hai un documental, sei que hai unha película, ti falas da película documental, hai un documental que se chama Entre Lobos. A peli eu creo que é mala, o documental é bastante interesante. Vale. Eu non vi a película. O documental creo que Gerardo Olivares, que se chama Entre Lobos, sí, creo que era. Sí. Que é interesante, a ver, sí, é interesante porque ao final creo que a historia deste home, de Marcos Rodríguez Pantoja, probablemente sexa o lobisome máis real que houbo na nosa península, non? Animo aos nosos ouvintes a que busquen algo porque, Dios, é tremenda, a verdade, a historia deste home. Mola. Así que nada, queda aí dito. Non sei se vos queredes aportar un último caso e nada. Despedimos aquí, non? Que me sei. Pois queda despedido. Estivemos con, bueno, pues aquí estiveron Alba, compañeira, graciñas por estar como sempre. Encantada sempre. O señor Darío, por suposto. Encantado tamén. Pablo Pesado, que estaba xa fuxindo, pero non o deixamos fuxir sen despedirse.
Encantado, encantado. E por suposto o señor Rodicio, porque bueno, fala Rodicio, que non vou cortar aquí. Encantado tamén. Porque este é un podcast de A que cheira papá. E A que cheira papá temos representantes aquí. Así que recordade sempre, tamén nos podes escoitar en iVoox, en Google Podcast, en iTunes, non sei se en algunha web pirata ou en algunha red pirata, na Deep Web, seguro que andamos por aí. Incluso na Deep Web teñen os episodios que ainda non gravamos. Están os futuros, os que virán. Están aí soterrados e nós tampouco sabemos cales son, pero o tigre buscamos... do futuro. Exactamente, o Tigre do Futuro. Tamén facemos autospam do Tigre do Futuro e da Gruta de Izamaluque da revista Morcego. Se queredes videoxogos, estamos aí. Xente, despedímonos aquí. Veña, biquiños apertas e vémonos dentro de 15 días. Aburiño. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter, non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio, made in Taiwan, vexo aparecer un disco vermello, vexo aparecer, ti ves nel